Antes de comezar o podcast, cousa moi importante, furiños. suscribidevos a Canle. Axudádenos un montón estas últimas semanas. Estamos crecendo un montón grazas á vosa axuda. A suscripción é gratuita. Podemos decireros unha suscripción que non é gratuita, pero que mola moito. A de membros, aí pagando un pouquiño, nada, menos do que costa un cubata. E como sempre, deixade os vosos comentarios, o voso feedback é moi importante para nós. E nada, disfrutade do podcast, non? Correcto, vamos alá. Vai estar guapo. Somos Dani Cabo E Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estades? Volvemos cun podcast espectacular, Vieito. Volvemos despois dun parón bastante largo, que se nos fixo larguísimo, pero bueno, isto... Hoxe de nivel outra vez, Sí, un sí. podcast de absoluto nivel. Despois do apagón chega a luz, porque chegan dos futbolistas espectaculares dun equipo que fixo unha tempada increíble. E sen máis dilación imos presentar a Hugo Suárez, Astrai, do Puebla Fútbol Club, ascendido a preferente. Que tal, rapaces? Como estades hoxe? ¿Qué tal, chavales? Muy bien. Gracias por la presentación esa. Nada, moi ben, moi contentos. Bueno, Puebla que aparte de ser un histórico, recén ascendido, non, Cabo? Recén ascendido despois de facer unha tempada increíble, quedastedes primeiros e penso que vos deron algún detalliño, non? Por quedar primeiros. A Pode ver, antes de nada tenemos nosotros un detalle A ver. de, bueno, de Amósanos. parte de todos los jugadores. Darle las gracias también al presidente que se Sí, portó. sí. Como é o nome do presi? Una Nelson. Nelson. Grazas, Nelson. Camisetiño firmada por todos ahí. Ese, hai unha cámara, Dari. Mira, temos aquí o número... Levanta por aí. Levanta. Aí a temos, espectacular camiseta do Puebla, campeón de Liga, cos números de todos os xogadores e de Chofri, o mítico Sí, señor. Chofri. Mister Bueno. de Dani Cabo no seu día tamén, Sí. Falaremos despois deso. Bueno, por onde empezamos? Empezamos un pouco porque foi a tempada, non? Ese ascenso, ese inicio de tempada, non sei, como empezaste de so ano, foi un proxecto para ascender, non? Sí, a idea principal foi xa desde o inicio pensar no ascenso e tal. E a verdad que co equipo que temos en general e tal, moita xente xa firmaba o ascenso desde a primeira jornada, pero bueno, ao final saliu todo ben, e tuvemos rachas boas e tal, e conseguimos o ascenso. Dentro do vestuario xa pensabades ao principio antes de empezar que tiña que ser, porque claro, despois unha vez empezou a Liga fostes imparables prácticamente, pero antes de empezar os primeiros partidos e tal, vos dentro do vestuario xa vos viedes como A ver. máximos favoritos. No sabíamos que tiñamos un equipo pois superior á categoría, digamos, porque prácticamente mantiñamos todo o grupo do ano pasado, que, bueno, como sabedes, non pudo ser. Sí. Pero cos fichaxes que fixo o club, a directiva, sabíamos que iba a estar moi difícil que este ano non pasar o que tiña que pasar, digamos. Home, é que fichastedes a Hugo Suárez, Vaya broma. Hugo, como chegou esa opción de fichar por o Puebla? Porque ti xogaras no Arzúa en terceira, estiveras no Ordes tamén preferente un tempiño, bueno, equipos un pouco que, bueno, a primeira autonómica non a tocaras. Sí, bueno, a ver, eu cando salín do Compos fun para Arzúa, para terceira, a verdade, bastante contento, xoguei bastante e demais, pero bueno, ao final tomo a decisión de ir para o Boiro un pouco polo traballo e demais, para poder compaginar e tal, e ao final, polo mismo fichaje no Puebla, foi basicamente o traballo, e así porque dou bastante máis prioridade que o fútbol. Non che comeu olla un pouco Chofre? Bastante. Que che dixo? Estuve chamando varios días e tal, e sempre dicía, me preguntaba por algún equipo e así que me chamara e tal, dicía algún e sempre dicía, eso nada, Que equipos? Pois, ahora mismo, chamaron Montañeros, daquela, pero claro, ao final eu vivo en Rianxo, ir hasta lá é algo tal. Chamoume o Órdenes tamén, e despois así da zona tal, Ribeira, falara co Presi e tal, e algún máis por aí, pero bueno, ahora mismo non me dou conta. Claro. Foi a última fichaxe, hai que recalcar tamén. Sí, porque antes tamén chegaron outros xogadores bastante interesantes, o sea, Sí. o proxecto está claro que era para Sí, para sí, ascender, e así foi. Como os primeiros 10 partidos de Liga, 10 victorias. Eso, cuidado tamén, fuera dese único equipo en toda Galicia, se non me equivoco. Sí, penso que sí, pero bueno, aínda así hubo moitos partidos que costounos bastante sacalos,
sobre todo, creo que foron as 4 ou 5 primeiras jornadas, viñaron equipos bastante jodidos, ademais que nadie sabía deles porque ao final temos unha mezcla de norte e sur, entonces os 5 primeiros partidos, 6 máis ou menos, xogamos contra equipos da sur, entonces nadie os conocía e así, entonces costounos algo. Sí, Ainda así, claro, cando chegas, joder, 10 partidos seguidos ganando, Sí, home. ao final ves que hai cousa, que hai algo distinto, non? Nalgún momento, hubo algún momento da tempada na que virades, porque falábamoslo antes de empezar o podcast e tal, o Unión empezou moi ben ao principio, despois acabou moi ben o Cordeiro tamén, pero ningún dos dous vos chegou a aguantar o ritmo, pero nalgún momento vistes que se vos podía complicar un pouco ganar o título? A ver, cando levábamos 10 xornadas gañando e a Unión non se despegaba de nós, estaban un pouco de pesados. Sí. Aí dixemos, a ver se iban a aguantar competirnos o primeiro posto, pero eu creo que foi moi clave tamén a plantilla que temos tan completa, de tanto calquera que poda salir suplente iba a salir a facelo tanto ou mellor como do 11 inicial. Creo que é algo que nos desmarcou en canto a eses dous equipos que bueno, mantivemos toda a competitividade durante todo o ano, tanto internamente esa que hai de xogador titular suplente como co resto dos equipos. Porque mira, temos unha pregunta de María Lesende que di: que destacaríades do voso xogo esta tempada? Con que vos caracterizades? Os equipos de Chofri, como foi? Escachala. Non digas eso. Escachala. Eu diría que defensivamente somos sólidos e despois a contra temos xogadores como Hugo, como Juan García e calquera dos de arriba que pode, pois, cando a ten, metela para dentro, digamos. Eu creo que a clave está en encaixar poucos goles. Tanto ano pasado como este fomos o equipo creo que menos goleado. Bueno, non sei agora na recta final, claro, pero está o Cordeiro ahora sí, que pero leva menos goles porque tamén estas últimas jornadas despois do A resaca. Claro, é normal complicousenos tamén. un pouco, deixámonos ir un pouco. Quedaron vos, ganastes a Liga 4 xornadas antes, non? 5 porque había un atrasado, sí. Fostedes o primeiro equipo de primeira autonómica que ascendeu a preferente de todos os grupos. Sí, e de feito ese mismo fin de semana, quitando un ou dous equipos a maiores de España, creo que fomos nivel de España. Non estou 100% seguro, pero creo que sí. algo así. Habrá que contrastar ese dato. Pois sí. E falabas trai tamén do ano pasado que estuvestes a piques de ascender. Pregúntanos Alex Kaiser si notastes un salto de calidade con respecto a temporadas pasadas este ano, por exemplo, con respecto a temporada pasada, ou si foi máis ben, bueno, non sei, si hai outros motivos polos que do está mellor equipo, este entendo, ano. no? Sí, a ver, eu creo que o que falamos xa das fichaxes foi un punto clave, porque ao final, bueno, sempre había xente que xogou en categorías superiores, que podían dar un plus, pero aínda así creo que as persoas que xa estábamos o ano pasado tamén pegamos un salto de calidade e de compromiso que fixo que este ano pois salira todo moitísimo máis rodado que o ano pasado, que tamén saleu ben, pero bueno, ao final os pequenos detalles do fútbol. E cal foi o equipo que máis vos gustou de xogar en contra eles? Pois a min Os veciños de Unión, que tal? Correosos, Moi ben, moi ben. Pero bueno, a jornada que xogamos contra eles non Que pasou? Que pasou? non fixaron nada ese partido. A ver, As cousas como son. Pero como foi? Resultado? No, foi un 2-0, pero bueno, non tuveron ocasións claras e tal, tuveron un disparo desde fora da área na segunda parte, pero non moito máis. A ver, Esa tamén solidez foi defensiva da que falaba Sí, correcto. Sí, pero bueno, este fin de semana levamos dous tamén. Sí, correcto, devolveron. A ver, a min gustoume moito cando fomos a xogar a Arcade, foi un equipo que me sorprendeu moitísimo porque era moi parecido a nós defensivamente e tamén moi fuerte, xente alta, sorprendeume moito e despois o Cordeiro creo que é o único equipo tanto o ano pasado como este que aínda non lle ganamos. Temos esta oportunidade de cambiar esas cousas este fin de semana, na última xornada e vamos a ir con todo porque non pode ser que o Cordeiro Unha porra, ou que? Que se mollen. Pero bueno, Canto lles metedes entón ao Cordeiro? Uf. Podese dicir? na casa. Podes xogar na vosa contra posterior? Porra, eu digo un 2-1 a favor. Eu tamén. Humildes, Con goles de Astray ou Usuar? No. De Astray pode ser, de Hugo non sei. Ostras, porque goles a Cristo, rapaces. Astray 8 goles sendo medio centro. Bueno, aí corrijoche son Sí? 9. Nove? Son 9, pero bueno, Pono mal na non lle preferente. contaron. Si hai Que pasou capitáns aí mangando goles. 9 goles. Diego oye. Bendaña que, bueno, Sí, un histórico. quere inflar estadísticas. E Hugo 23, o máximo Sí. goleador da Liga. Sí, correcto. Sí. Non Joder, sei, normal. fala de vos desa... Joder, fostedes moi importantes a nivel goleador por equipo tamén, non? Sí, a ver,
temos a suerte de que moitos dos goles son ao final centros laterales e tal e chegar e despois Astrai o que ten é que vai moi ben de cabeza e houve bastantes goles que cabeza. foron de cabeza, sí. Sabes, Sí, non o dirías, Trai, pero sí que nos comentaron, tío, que gañabas todo por arriba. Un bo cabezón teño aí, sí. Joder. A ver, non sei. Sempre tamén son un xogador que sempre xogo máis arriba do que estou xogando. O gol sempre, pois, tuve unha suerte de telo, de que me caen aí, tampouco marco golazos espectaculares. Moitos foron de empuxar, pero bueno, hai que estar aí. Chegador. Sí, Claro, estar ben colocado. Box to box. Estás convertindo neso. Sí, chofrismo. Chofrismo, Estame convertindo neso. según nos comentaron, convertiuche. Sí, sí. Chofri. Pero bueno, despois este tío é outra cousa, marcaos de todos os colores. Joder, é que vostedes que ver incluso medio sobraos, son sobraos na categoría un pouco, non? A ver, ao final está o Cordeiro, que fixo unha temporada de hostias, 73 puntos, e vos ganastes a Liga de calle, non? Non van decir que iban sobrados, pero... No, Pero igual, pensa, non se poden íbamos perder. soldados. Sobrados tampouco, houve nalgún tramo da temporada que, por exemplo, cando comentábamos antes que tiñamos a Unión pegados e tal, sempre dicíamos, joder, a ver se pinchan, a ver se pinchan. E pasaba o fin de semana e non pinchaban, e ao final dis, aínda vas cagar ti e vanche pasar, sabes? Xa. Sí. Porque ao final un partido malo pode telo calquera, sabes? En que posición, por exemplo, pensades que quedaría o equipo que tedes este ano en preferente, na preferente deste ano? Aquí sí que hai que Eu, mollarse. se che son sincero, vendo algún partido de preferente e tal, eu creo que playoff. Ostras! É que eu, Quitando, en plan, igual reforzar algunha parte do equipo tal, porque ao final é preferente. Eu creo que playoff podría ser é fácil. que eu penso que o equipo que se fixo este ano, se o ano pasado se ascender a preferente non iba a ser moi diferente en canto a fichaxes e todo. Entonces vendo os veciños de Ribeira que competimos contra eles, bueno, na pretemporada e tal, pero Bo equipo, o Cidade o de Ribeira. equipo xogan ben, pero eu creo que o equipo este ano que temos nós podería competir perfectamente por loitar e entrar aí en playoff. Xa se fixo mellor un pouco que a idea de ascender e xogar po ano, non? Sí, Sí, a ver, está ao claro. final está o exemplo do Negreira tamén, que é un recién ascendido a preferente e aí está. Sabes? Sí, señor. De feito, non sei A como 3 quedaron o ano puntos pasado. quedamos o ano pasado. Ao final, Bueno, falábamos do Cordeiro tamén esta semana, precisamente eso, acabades a Liga contra eles, ningún dos dous vos xogades nada xa. Que preferides, xogar o partido ou pactar un empate para facer unha festa no campo con cerveza e empanada? Eu dixo no outro día, o mellor que podía ser era falar con eles, tirar uns penaltis e despois facer unha cena todos. Aí, Seguro que o pasamos. firman, Ainda que eles ainda se xogan moito. Ascenderá o Cordeiro. a min parece un equipo moi rocoso. O sea, falábamos antes do Barça Inter. Ainda se xogan, pero teñen que estar concentrados, que ainda lles ven aí o playoff, joder. Sí, home, non se poden deixar levar como a nós. Pero eu creo que é un candidato bo. Os equipos, xa che digo, estes do norte que compiten aí, chocan, pelean. Eu creo que son moi fortes, sobre todo a doble eliminatoria, non? Doble partido. Porque vos como afrontastes estes últimos partidos despois da celebración que falaremos agora? Decides que vos deixastes ir un pouco, Chofri non vos meteu caña, deixou vos ir tamén. A ver, os dous primeiros partidos despois do ascenso, Chofri dounos un pouco libertad e tal, pero bueno, despois xa cando vimos os resultados e tal, xa... Dúas derrotas, non? Sí, 2-0 e 5-2. Sí que se notou esa deixadez, Sí, pero bueno, a ver, ao final ves de ascender, tal, sempre, por moito que queiras, Xa. deixaste ir. Os Non te outros está xogando xogan, os outros tamén nada. se están xogando Sí, mellor cousa. o Marín xogábase safar esa xornada e tal. Sí. E nos, bueno, Chofri deunos un pouco de libertad para xogar, quixemos timbar un pouco de máis. Claro, Distes vos pero conta que... é un golpe de realidade, de que somos máis de malos do que parece. É mellor o chofrismo que Sí, calquera outra cousa. Chofrismo, tío. É que... Bueno, pois iso pode xogar ao vosso favor ano que ven, como decides, en preferente, porque hai moitos equipos que a mellor nunha categoría por debaixo, que son así máis de tocada e tal, e o ano seguinte, pois danse un golpe de realidade cando hai equipos quizáis superiores ou... Sí, a forma de competir eu creo que é ideal, sobre todo pola súa experiencia co Pino tamén, que xogaban un fútbol moi parecido na preferente, e co equipo que tiñan iban bastante xustos polo que nos comentan eles, e fixeron un temporadón, eu acordo que de estar no Boiro e joder, unos os dous partidos, se non me equivoco. Fo. O sea, é un equipo que compite moi ben, sobre todo pola forma de xogar. En primeira, falando de xogadores en concreto, este ano vistedes algún tipo que te xerades, joder, este sorprendeume, non? Que non coñecerades ou... Pá, eu
hai dous que son ao final colegas que os conozo e a verdad xogando sorprendeme bastante que estén xogando en primeira. Son xogadores, un deles xa o chamaron do Noia de terceira e demais e sorprendeme bastante. Son Condado e Pablo Reboiras. Pablo Reboiras, Do Unión. Do Unión. E o outro? Condado, tamén do Unión. Sí. Veciños, Sí, sí. Sí, a ver, eu recalco, pero así que me sorprendera moito é que non che sei nin decir o nome, pero hubo un central do Vilaboa cando fomos alá, se non me equivoco, que era durísimo. Despois do partido falei con xente e tal, e dixeronme que, bueno, que estuvera en vos equipos, que está aí por, xa non me acordo o motivo, pero sorprendemos moitísimo, porque era moi bo cos pés, é fuerte, baixiño ademais. Non me acordo. Que era veterano, máis ben. Ti ibas polo outro lado atacando. Non era veterano, eu creo que era 25, tería máis ou menos. Eros, podes facer unha comprobación. Mira o equipo do Vilaboa, o central. No equipo do Vilaboa no cal liástela ese partido. Buah, queres contar eso, Eso non o sabedes, Que pasou? 25 anos. Que pasou con ese partido? 1-0 ganando ao descanso. No, 1-0 antes do descanso. Ti non estabas, Hugo? Sí, estaba. De feito foi Porque Porque falas, botas a culpa a Eu me No, pero foi liada da Astray. A ver, liada da Astray, foi liada do árbitro, as cousas como son, pero bueno, creo que foron a falta lateral e o árbitro pita, tardan en sacar, volve a pitar, pero xusto antes de pitar o xogador saca, e entonces o balón iba polo aire, pitou o árbitro e a Astray que fixo, colleu o balón ca man. Penalti. Que fixo o árbitro? Pitar penalti. En serio? Sí, sí. E puxéronse un ao descanso. Pero que pasou despois? Sí. Marcou o Astray. Pasan 2 minutos do descanso, gol de cabeza de Astray. E fixo... No. No. A verdade é que foi cruce de cables, pero a ver, eso é culpa do É árbitro. unha xogada, verdad, Moi curiosa. polémica, Sí, É curioso, bastante ¿no? polémica. De feito, hubo bastantes tarjetas nese partido por culpa deso. A que a ver, saca, o tío pita, eu xa iba co balón, enfocando o balón porque viña para despejar a eu. Escoitei o pitido e botiña a man. Sí. E cando miro para o árbitro vexo que botou así, bota a boca, E volveu a botánselle pitar encima. penalti. Penal. Sí. Tiraron e marcaron, claro. Sí. Que Home, non pouco me iba a parar, elegantes, Borja. Pero ti pensabas logo que pitara por segunda Sí, vez ou claro. que Tolangue un pouco, así. Eu non sei, Tardou tardou... unha collera a ver se. É o que dixo el, o tío tardou en sacar, e cando sacou, escoitei o pito e dixen, vai, eu que sei, avisar. Claro. O pito Sí, tapa algo, non, claro, si claro, pita hai que parar o Xusto xogo. cando pitou o balón estaba xa salindo do pé, sabes? Entón foi cando nos quedamos todos así, vimos a Astray collela así ca man, pita penalti e quedamos con a cara de hostia, tal. De feito os xogadores do Vilaboa tampouco se creían, sabes? Bueno, quedou nun susto. Sí. Claro, voleibolista. Pasado no voleibol, Astray, é verdad. Como é eso? En Boiro xogades moito voleibol? Sí, hai canteira de voleibol ali, Joder. Hai equipos vos tamén, non? Creo que había un femenino aí moi bo, fai uns anos. Sí, porque hai moito nivel no volei femenino tamén. O Boiro agora está en segunda, pero xa tivo anos de estar en primeira competindo por estar arriba. Eso que moi ben. Que che iba a decir, Astray? Deronnos unha frase exacta que dixéronnos. Con Astray iría a guerra. De verdad, a frase... bueno, de comentarnos ese cambio de posición a medio centro, non sei que, pero quixeron preguntarnos por como son os luns con Chofri. Insistiron moito nesto, que contade vos, Pero porque... o de ir á guerra, esa frase é moi de Chofri. A mellor dixo Chofri. Esa é moi de Chofri, xa te digo eu. Sí. Eu preguntaríalle polos luns a Hugo. Sí, pois todos nos dixeron, preguntade e Astray máis ben polos luns. Que... A ver, os luns... Que pasa os luns? Os luns hai a bronca correspondiente todos os domingos. Hai alabanzas tamén, pero despois está a xente que se fuma os luns, que está tamén moi ben eso. Sí, eu suelo chegar unha hora antes aos entrenos. Como unha hora? Sí, Sí, a botar sprints. Como que que- va? No, os luns para min son bastante duros, porque ademais eu no meu chollo vou á Coruña, teño unha hora de camiño e outra hora de volta. Por favor. Bueno, xa vos comentei que madrujo bastante e tal. A cora te levantaches hoxe? Hoxe ás 4:30. Ollo, Cabo ainda non fora para cá. Se foras 4:30 da Na tarde... luna, estaba na luna. Podes falar ti. Bueno, sí, perdona, Hugo. Como é o tema, non? Nada, que ao final ao vir do partido e tal acabo reventado e suelo ir tarde para a cama tamén, suelo dormir ao día sobre 3 horas, 3 horas e media, 4 como moito, entón ao final chego ao entreno e
rascome un pouco os collóns, porque estou reventado. Falando claro. Sabes? A ver, as cousas como son hai que ser sincero, joder. Moi ben. E quen ten que aguantar a chapa de Chofri é Astray. Astray, sí. Que conta aí que pasa. A ver, eu con Chofri teño un amor-odio aí. É interesante. Xa levo 2 anos con el, pero é un tío peculiar e conmigo ten un trato moi especial, digamos. Sea, pódeme dicir o que sexa, el sabe que non me vai afectar negativamente. De feito, eu creo que moitas veces entrame aí como quéreme picar porque sabe que vou a responder mellor. Entonces eu agradezo yo eso, porque creo que me beneficia, é unha exixencia que me fai mellorar cada entreno. Bueno, chámame malo, tal, non sei que, pero eu estou seguro que é para mellorar. Non crees de verdad que pensa que eres malo. Non creo, non creo, se non xoraría, digo eu. Algo de Chofri con Astray sempre dun comentario bo ten que ir acompañado dun malo. Pero é como a mítica de bien, pero non te flipes. Sempre ten o pero. No, primeiro é o malo, sempre. Mal, pero bueno, despois ganástelas aí. E ti sempre contestas, ¿no? Tipo que... A ver, eu a medida que vou collendo confianza, digo as cousas que penso e tal. Con respeto, obviamente, se non, crúzame, pero... Sí, a ver. Pero melloraste, unha relación ¿no? especial, Melloraste con Chofri, podese Sí. decir. Ti, Hugo, como ves? Porque ti veches tamén así adestradores de categorías tamén superiores. A ver, con Chofri aprendín bastantes cousas, que movimiento, sobre todo, de punta, que con outros entrenadores así era distinto. Ao final acabas mellorando. Enviabos vídeos de outros futbolistas para que mira como fixo aquí a min unha vez mandoume un de Pedrito ou así. Non me acordo de que fora, creo que fora de Messi, de feito. Bueno, pero Tens que facer o que fai este. Cuidado. mira como se move. Zigzaguea así. Bueno, entón, o ano que ven, que decíades antes que había que reforzar o equipo mellor en algunha posición, que reforzos faríades, en que posición, algún futbolista, o mellor... Pois eu, se che son sincero, bueno, contando con algúns compañeros que non siguen e tal, que xa non lo comentaron así, ficharía laterales. Para quitarlle o sitio a que está xogando aí, Jules e Fofo, que en principio os dous non continúan. No. Polo que dixaron, non continúan. 95%. Sí, 5% eso non sabemos, pero nós confiamos en que sigan. Teñen que estar nun vestiario. Se non están no vestuario, polo menos que estén nas festas e nas comidas, que son bastante importantes. Despois, a quen ficharía é a Chiño. A min é un xogador que... Sí. Ti xogaches con el no Arzúa, sí, por eso digo. Para facer dupla e os dous arriba. É que Chiño dá igual, mandaslle un ladrillo, unha lavadora que baixe xa, baixe. Encanta. Iso para o xogo de Chofri é a hostia. Pois falaremos despois tamén do ano que ven e de pensando xogadores posibles fichaxes e así. Sí. Pero bueno, imagino que polo que decides tampouco fai falta moita remodelación, non? O equipo está bastante, xa iso, polo que decides, xa bastante para competir en preferente. E volvendo ao día do descenso, non? O día do descenso, que é importante, obviamente. É curioso, foi co Arcade, non? Creo, 2-1, equipo que, por certo, dicíades que vos gustara moito e tal. Como foi ese partido? Como recordades? Foi un gol libres empatados, un gol no 94, non? Para dar un espectáculo. Pois foi bastante curioso ese partido, porque puxémonos 1-0 que no segundo 40 ou defensa, algo así, despois empezamos a segunda parte, nada, iban 5 minutos e empátanos con un menos eles, que levaban xa desde o minuto 20 ou algo así, con un menos. Era pecheada, Quedaba 4 minutos ou algo así, e expulsanlle a outro deles. Estaban con 9 no campo. E nada, xa nos víamos co empate. E de repente apareceu a cabeza de Molinos. Grande Molinos, Ademais é un gol especial para Molinos, sí. Non? Que pasou? Teve unha lesión ou como que foi o de que? No, moi especial porque ao final é o que comentou antes Astray do tema de que non conseguiran ascender o ano pasado. Foi un pouco pola parte deso que foran a penaltis e fallara el. Ostras. E ao final o que é o fútbol que lle devolveu con un gol no, creo que era 95 ou algo así, porque foi tal, sacaron e final. Historia bonita para Molinos. Sí. E para Hugo, que é o teu segundo ascenso, non? Sí. 2 anos. Sí, 2 non seguidos. acostumbrado a ascender, Sí. Sí, Tamén sí. houve descenso cuarto. No, No, perdona. Iba a che dar caña, pero no. No. E bueno, eso, ben porque marcou Molino no 94, pero bueno, ainda que non gañarades este partido, ao final ainda que empatardes, seguro que era un Sí. feito. Sí, pero eu estaba pensando na festa que Claro. perdía as ganas, Ao final
quedábanos 6 jornadas contando do Arcade, creo que tiñamos que facer 2 puntos nas 6 jornadas, entonces ao final Eu recordo que nos equivocadamente dimos vos por ascendidos, subimos unha publicación. Sí, correcto. E houbo incluso enfado por parte do voso míster, Sí. que entouse porque pensou, bueno, estes xa nos gafaron, non sei, que enfadouse. Sí, sí. E non foi a malas. É que a ver, ata o viernes do Arcade había de chavales, Sí, hai sí. que Sí, sí. tal, confianza cero total. Eu creo que eso tamén foi importante, xa non esa semana, sino en semanas anteriores en que non nos confiáramos nós, porque a directiva, a Chofi, todo unha exigencia brutal, a verdad. Demasiada, mellor. Falemos da festa. Que pasou despois? Que como empezou todo? Fustedes, supoño que Que falas, Pontevedra, Fran, non? Fustedes a Faleu. Pontevedra. Sí, a ver. A festa foi espectacular, parecía un ascenso, eso a primeira ref. Primeiro típico, non? Festa no campo, vestiario, non sei que. Baixamos ao bar de confianza, típico que teñen pois todos o equipo, supoño, de facer os pinchos, tal. Ali barra libre, con toda a afición, a verdad que estaba petado eso. Petardos, fuegos artificiales. Este deixou medio sueldo do ano en petardos e todo. Comprachelos, tío? Sí, sí. Non pagou o compremos. presi? Nada. Nelson, joder. O Presi mandounos en camión por todo o Pau, eso foi o mellor. Mola. Barra libre, Va, é bonito, ademais, Barra Pobra, libre. Sí. A Pobra mola. Foi o pueblo máis bonito de, non sei se de Galicia, fai uns anos, Sendo eu ti de xa non Boiro, sei, tío. Xa, pero non hai rivalidade. Bueno, hai. hubo medio de Rianxo, non? Bah, eu son No. de Tarajoña, non é o mismo. Ah, bueno, é verdade. Pero bueno, naciches en Cerceda, non? Sí, Como- nací en Cerceda. Eres Viví unha mistura aí. 15 anos ali, Joder. 15, 16. Eres máis de Cerceda ou de No, Taragoña? Eu prefiro Taragoña. Ah, amigo. Que máis? Que anécdotas? Que foi o máis Despois liado? tiramos pa Luna. Tiramos Luna, para a Luna, todos ali como majas, moi ben, moi ben. Pasaron cousas bonitas. Pasaron cousas que non se poden dicir, hai fotos aí que non se poden enseñar. Quen foi o máis liado ese día? Pois eu teño moi claro. A Foi ver, Vivar. Buah, Sí, sí. Vivar con 40 anos. Buah, Con 40 anos a dar o callo ali. Juan tamén, Buah, No, Fidi, todos, Fidi tamén. Todos, Todos ao final, sí, Fidi, sí, todos, sin duda. pero dentro de A ver, todos, hai que recalcar Vivar top que uno. Fidi estuvo sin camiseta na luna. Eso, cuidado, Liada. Que Cuidado, algún, cuidado. algún nos espera por aquí. A Luna, Cuidado. a que hora chegastes? Que chegastes para A sección Luna chegábamos a ancianos? unha media, había, Bueno. quedaban os restos aí. O resto dos A unha e media Tuvemos chegou a a suerte. strike, é distinto. O resto chegamos máis tarde. Que o resto chegaríamos sobre as 3. Ah, sí, chegaste No, antes. sí. Sí, eu Sí, cheguei eran para as tres, abrir a eran Luna as xa. Para pechala tamén despois. Nah, estuvo increíble, a verdade é que para min é o mellor, tío. É que é o mellor as celebracións. Despois de esa, bueno, xa a comida o jueves que xogábamos un partido atrasado, comida verdad. tamén. Despois, non sei, tuvemos algunha máis? No. Creo que non a temo, pero bueno, este sábado xa xogamos o sábado e xa habrá unha cena seguro. Hai cena ca directiva e os aficionados ali nun pazo moi bonito que hai na Pobra tamén. Creo que é pa semana ou Sí, viernes, o sí. viernes O sea, 16. por celebracións non é. Sí, Esta semana, claro, acabades a liga na casa do Gordeiro. Algo haberá que Sí, facer. Algo habrá que facer, Sí, tomar algo. Unha despedida, joder, como Dios manda. Sí. E darías de algún consello a estes equipos que están ascendendo ahora, que ascende Botido, Burela, tal? Algún consello así para unha boa celebración, así algo que non pode faltar nunca? Puros. Puros champán, ide a Luna, si podedes. Levar a Vivar. Non vos olvidedes. Eso é Pero verdade. que fixo Vivar? Dádenos algún dato de que fixo. Veterano de guerra, destes Sí. de que vais ao barro. Dos que saben salir, non? Sí, Sí, sí. Sí, sí. Nadie se esperaba así. Claro, aí está. Porque De feito está de baixa desde aquela Sí, xa. correcto. Iba a decir cal foi a peor resaca, pero parece É claro. o calado da clase. Amigo. Sí, un icono. Sí. E que valor lle dades a seguir campións así con tanta antelación? Preferíades ascender na última xornada así de máis épicamente? A ver. Ou preferides isto? Eu creo que Así hai máis celebración, Em- claro. estábamos un pouco dubitativos en como iba a ser a celebración e todo polo que decídes vos de ir un pouquiño desobrados, no? Pero eu creo que o contexto que se deu contra o Arcade na casa para ascender foi ideal para manter a tensión esa de gol 95 e euforia total. Deulle épica, eu sí, creo foi- que foi gañar, o mellor que pasou. haber gañado 4-0 non iba a ter a mesma gracia. A verdade é que o guión foi o perfecto. Como foi a celebración do gol? Hubo invasión de campo? No, invasión de campo no, pero invasión de todos os xogadores A Molinos, encima sí. de Molinos, Sí. sí que Foi aura o gol. Non o faríades. Sí, sí, sí. Non o faríades aposta.
Home, non creo. Non estamos pa esas, Bueno, e vos que sodes así dos rapaces novos, ambos de 2003, por certo, ollo, o ano que ven, que? Haberá xente que se pregunte, estes van seguir na Puebla, porque fixastedes un anazo, seguro que chegan ofertas. De feito, temos un aquí de Iván Otero que di, chamou algún equipo de terceira RFA? Non, Hugo non sei, eu creo que tengo o teléfono aí descolgado, pero eu creo que a miña idea polo menos, e creo que el tamén está moi contento de quedar na Puebla e facer un ano, como falábamos antes, de optar a cousiñas interesantes e sobre todo consolidarse aí na preferente, que creo que é unha categoría para competir ben e pasalo moi ben no fútbol. Claro, aparte, eso, vindo ao final vides nunha dinámica moi positiva, non, con este equipo, porque que significou para vos esta temporada a nivel futbolístico? Hostia. A hostia, porque ao final o grupo, que é algo que hai que destacar, foi a puta hostia, porque, joder, fixamos máis que un grupo, unha familia, porque ao final tantos días, porque nós entrenamos 2 días en Cadreche, que é outro campo que temos, é un día na Alta, pero o día que entrenamos na Alta, sobre todo estas últimas semanas, moitos estamos indo á playa xuntos, así que ao final... Ostra. Sí, é que cousas do fútbol que xa pasan á vida cotidiana, de facer colegas para toda a vida, que se calquera marcha va a seguir mantendo contacto con eles, sabes? Eso é o máis bonito do fútbol. Eso vivistelo noutros equipos? Sí, eu a verdade tuve bastante suerte, tanto no Arzúa como no Boiro, que fixen bastante bo grupo. Perdín un pouco o contacto con algún compañeiro, pero bueno, é o que che dicía. Chiño, Diego Enjamia, así sigo tendo contacto con eles, que ao final íbamos no coche xuntos e tal. E despois do Boiro, bueno, ao final moitos compañeros eran da zona e encontraste calquer día con eles. Do Boiro, sí. O top era, teño que mandarlle un saludo. Manda. Claro. E despois, eu que sei, Marcos Piñeiro tamén, son xente que me tratou moi ben cando eu era máis novo ali e estaba con eles, e que cando marchei foi como que manter o contacto seguido con eles e non cambiou nada, sabes? Eso é espectacular. Claro. Debutaches sendo juvenil, co Boiro, Sí. E incluso marcaches, pode ser. Sí, no, 2 goles. Estaba Luis Carro ese ano no Boiro, estaban en preferente aí loitando por... Bueno, daquela creo que era un pouco raro isto que se metía ou para ascender ou para descender, sabes? E bueno, contou comigo para o final de tempada, xa que estaban no playoff este de descenso, e tuve a suerte de enchufar un par de goliños por aí para, bueno, para disfrutar, porque a verdade é que marcar co club do teu povo, pois sempre é precioso. Así que siguen en Puebla. Eso é o que nos queda claro. Pois sí. E porque cal pensades que é, joder, ainda, eso, como decía, acaba, ainda sodes moi novos, acabades de descender a preferente, importantes no equipo, cal pensades que é o vosso teito no fútbol? Ou cal vos gustaría que fora o vosso teito no fútbol? A ver, nunca te podes poñer un teito, vouche poñer un exemplo, que é o de Pablo Durán. Estuvo é que cadrei con el no Compus. Claro. Porque ese ano que eu estaba no Compus, el entrenaba, bueno, el estaba no primeiro equipo, eu iba a entrenar con eles algunhas veces. E joder, ven de estar no Porriño, creo que estaba en primeira regional de feito, ficha o Compus para a segunda ref e dai xa saliu para o Celta. A ver, ao final nunca se sabe que che pode pasar. Xa. Sí, está claro. E creo que non o contaba porque de feito vi unha entrevista fai pouco que dicía que o ano ese do Porriño que empezaron a carreira ou se matricularon non sei que, porque dicía fútbol xa... Pois mira ti como cambia. Al final aí está. Nós aquí vendo pola televisión, sabes? Destacaba xa, vías ali entrenar co Compos e decías... Home, víanselle cousas, aparte o tío cuídase, sí. A min xente que estaba no Compos así, que me levaba con eles, nixaronme que era un exemplo a seguir, porque cuidándose alimentariamente é unha pasada. Porque despois, pero claro, tampouco se vería, o sea, a xente daquela do Compos tampouco vería que iba a chegar 2 anos despois ou 3 anos despois. No, pero a ver, ao final tes a oportunidade, porque non sei cantos goles metera ese ano co Compos, pero bueno, sí, a ver, fixo boa temporada, o Compos mantúvose e tal, e ao final bastante ben, sabes? Deronlle a oportunidade no Celta e ao final foi escalando para arriba. E o ano que ven, credes que xogaredes en, porque falábamoslo antes, en preferente sur ou en preferente norte? Históricamente o Puebla sempre o norte, pero falábamos antes que a vos ata vos cundiría máis xogar no sur. Sí, a ver, este ano en primeira cambiou a cousa, fixeron as cousas un pouco máis por zonas,
E para nós eu creo que nos beneficiou porque nos por Boiro, Ribeira, Puebla, Rianxo pillamos a autopista, salimos ali en Catoira e xa nos queda todo ao lado. Eu creo que tanto eu como o resto do equipo prefiere xogar un pouco máis pola zona sur tamén como este ano que pegarnos os viaxes que temos na norte. Pero bueno, xa non sei o que farán por aí, non sei nada, a verdad. A pesar de que vos perderíades os derbis contra o Cidade de Ribeira, contra... Sí, no, a ver, eso é... Eso todo o mundo quere xogar, si... pero peligro. dudo moito que si nos mandan para a zona sur non manden a Ribeira ou... Claro, aí Xa, está a cousa un pouco... A ver que pasa. algo raro. Entonces, non sei. Derbis tenos que ver. Sí. É que Para se se non. ascende, non? Pois sí. Gente. Cal pensades que vai ser o objetivo da directiva para o ano que ven? O sea, manterse, que vai tirar algo máis para... Sábese de sobra que o primeiro é manterse e despois é soñar. Sí, a ver, xa Pero escoitamos cousas aí nas comidas e tal que, bueno, Claro. algún empezou a temblar. Chao Fri xa estará pensando no ascenso. É que ao final o Puebla, joder, é un equipo tamén importante, non? En preferente, moitos anos en preferente, bueno, o equipo... Sí. Sí, dixéronnos Máis que, de feito, a ver, falaron de que o ano que ven, si tal, podese mirar de ascenso a directiva na comida e tal. Todos Sí. sabemos, hai que ser realista, que somos un recién ascendido, que si as cousas se fan ben e nos podemos enganchar, obviamente vamos a loitar por elo, pero vamos, que a terceira está lonxe por agora, pero vamos a ver que podemos Oye. facer. Pero menos, xa está Sí, menos sí, longe sí, que fai sí, un- sí. xa está menos longe que fai un mes. Risa pícara de ambos os dous. Xa teñen Ese candidato. algunha fichaxe entre mans, incluso, tamén deben ter por aí. Sí, é moi bo equipo que, por certo, antes de falar das fichaxes, Sí. gostaríamos saber, por claro, tens un equipo tamén bastante novo. Hai algún xogador no que vos fixades que o utilicedes como nun espello ao que mirarse, como futbolistas? Supoño que, bueno, xogades en posicións distintas, o mellor fixades vos en... Tens Empeza a algún ti, compañeiro que déxame vos chame a atención? O mellor non. Compañeiro do equipo. Sí. Uf. Ou do equipo, ou algún que xa tiveras, como por exemplo Sí. Chiño, ou... A ver, xa che digo, Chiño a min gustame moito, porque xa che digo, no Arzúa tiramos e lavadoras e baixabas todas, iso para min é unha pasada. E despois, joder, a min un xogador do meu equipo que me gusta moito é Juan. Juan García, joder, no campo, aínda que moitas veces pasa como a min que o cécase co gol ou que sea, é un xogadorazo. É alguén que, joder, traballa no campo e tal, eu pondría de exemplo. Astrai? A ver, eu creo que do equipo hai cousas que podes coller de cada un e Sí. facer un xogadorazo, sabes? Eu creo que mantendo as características que teño eu e tal, se xuntas con cousas que ten Artur, que sempre é que o dicho a sempre, sabes? Que as cousas que non teño eu ten as el e viceversa. Entonces creo que con balón é un espectáculo, tío, ten unha calidade hostia. E creo que se xuntáramos eso, faceríamos un xogador de outra categoría, pode ser. Segunda ref. Buah, non sei. Incluso máis. Se o diu... E bueno, entón, falando xa de fichaxes, que falábamos antes, pensastes algún así, o mellor da zona, algún repescado así do Boiro, do Cidade de Ribeira, que lle podía desmangar xogadores, ou, bueno, non sei. Laterais, por exemplo, que dicíades antes que... Xa, Paco do Noia. Buf, Paquín. No, Paco no. Paco non. Eu son sincero, Paco no. Rebenta as pernas nos adestramentos. No, xa tuvemos o ano pasado pique co Boiro e Paco mellor deixar onde está. igual No acabamos Noia. mal no entreno. Porque, no, as cousas como son, joder. Non me levo mal con el, pero, joder, no campo non me gusta. As cousas como son. Non creo que lle gusta Paco ningún no meu equipo atacante. sempre. Astrai, Paco no meu equipo sempre. para ir á guerra Se tamén. te xogar contra el, se te xogar contra el é peor Sí, ainda. Para ir á guerra, claro que vou, pero Para pisar a fútbol. Entón, algún lateral. Lateretas así hai. No Unión teño un colega que ademais, claro, de colega de toda a vida, teño que decirlo, Jorge Torrado. A mí pareceme un cañón físicamente. Zurdo ou ademais diestro? É zurdo. Lateral zurdo que hai no sitio de Fofo, que ademais ele está a perna cambiada. Eu creo que podería, pois, xa non sumar futbolísticamente, si tamén a nivel grupo. Ao ser da Importante. zona e tal é moi importante. Creo que tampouco nos podemos ir a fichaxes de, bueno, de Santiago como moitísimo, pero eu creo que esa posición é unha na que nos temos que reforzar. E despois, bueno, Condado, por exemplo. sí, o Unión tamén. Condado, Pablo Reboiras, a mí sería xa cerrar o equipo con eses 3, 4
de sobra. Tampouco fai falta moita cousa, non? No. No, Mario Romero do Boiro. Bo, non te eso xa- fastidies. eso sería un espectáculo xa. Ainda marcou esta semana. Sí. E que vos iba a decir? Quen é o futbolista máis divertido do equipo? O que máis gracia vos fai? Bah, Para min, Borjita... Borja Rodríguez, o porteiro? No, Borja Troy. Borja Teirado. Sí. Troy pareceme... Ten pinta de personaje histórico. É un personaje. De feito, mandámoslle un saludo. Sí. Sí, saludiño para Troy aquí. A mí mola o seu peinado. Sí, peinado icónico, Sí, sí. Cuidado. Un clásico. Voz central, ¿no? Sempre se meten Sí. con el por eso. Sí, no, a mí me gusta. Pareceme que dá ese aura de que falamos. Sí, ten aura. Carisma de futbolista. Algúna anécdota divertida con él, entón? Conta chistes todo o rato con o meu tema. Todos os días no vestuario Anécdota fai para as cousas chanclas. que... Unha anécdota boa é que cando estábamos en Boiro eu coincidín ali con el, foi o capitán durante moitísimos Sí. anos. Xa daquela, fará 3 anos e medio, máis ou menos, tiña 2 chanclas zurdas, o sea, algún compañeiro debía ter o mismo modelo e confundíronse e tiña 2 zurdas. Yeah. E o tío sempre, cando pasa algo colla a chancla, empeza a darlle golpes á parede ali que eso retumba en toda a Puebla. O sea, un personaxe da época, Borjita. No día do ascenso. El traballaba, Sí, máis tranquilo. Sí, ademais el é de así máis o típico que si ven de previa con nós antes de salir é o típico que non baixa xa. Queda na casa, sabes? De chill. xa. Tipo máis de chill, o mellor, para Sí, estar na casa. sí. Hugo, tío, día despois da festa, o luns ese non traballaches. No. A miña empresa cerrou unha semana. Porque que maravilla. cadra en Semana Santa e... Polo teu ascenso? No, ojalá, pero bueno, nese caso sí que teño un pouco man ancha co jefe, porque xa o ano pasado cando ascendéramos co Boiro falara con el por culpa do lunes un pouco polo tema da celebración e tal, e deixoume ir o sábado a Que traballar. grande. Sí que un grande. De feito, non tamén che iba a deixar como vir ao podcast Sí, non sei. bueno, a ver, ao final falei con el para ver se podía entrar antes a traballar e tal, e díxome que non había problema, que viña comigo, entramos casi unha hora antes. Gustaba o fútbol, non? Xogou o fútbol, xogou no Boiro. Ostra. Como se chama? Para mandarlle un saludo tamén. Estamos de saludo. Luis Tembre. Hostia. Luis Tembre. Temos que buscarlo, Pois sí. Oye, non falamos dunha cousa tamén importante que Astray, aparte do fútbol, joder, eres un É icono, músico. un icono musical. Entón, temos aquí unha pregunta que di que en YouTube tes 4 veces máis seguidores que non vale furar. Era para ver se nos das algún, non sei, algún tip para mellorar, para seguir crecendo. Eso foi un picazo que hubo aí que, bueno, pois seguidores residuales, digamos, pero no, vos estades noutra onda, estás facendo un traballo espectacular e penso que son ámbitos moi diferentes, sabe? Póñense moitos temas de Astray no vestuario. Tsunami. Tsunami ponse sempre. Tsunami con Mario. Xusto antes de salir ao campo é un ritual que temos aínda agora conseguido o objetivo, poñémolo igual porque é ao final un ritual que temos que pensamos que nos vai dar a vitoria. Parece que sí. Parece que sí. Bueno, estas últimas jornadas non... Non sí, pero bueno, xa non deixámonos conta, ir un pouco e sempre se nos olvidaba tal. De feito, este fin de Astray olvidouse e tuve que recordar eu. Sí. A ver, non quero poñelo eu, queda un pouco raro. Sí, a verdade é que un pouco de flipado. É que eu poño a música e pon a túa, non, pon a ti, eu dou o móvil, pon a ti. Ostras, ese detalle de pon a ti. Sí. Ainda que vos teñades algún ídolo futbolístico de pequeno? Así algún xogador que vos gustase moito, tías do Barça, Astray, tío, non che preguntamos. Eu do Madrid. A muerte, ademais. E ti a muerte do Barça. Sí. Vaya dos. E xogadores que vos gustaron de pequenos? Ou que vos gusten agora? Tes pinta dun Ronaldo Nazario, non? Sí, ten pinta, Sí. Correcto. Sí. Ronaldo Nazario, sí. E ti A Astray? min Iniesta gustame moito. E ver agora a Pedri xogar madridistas. Cuidado, é que Iniesta era outro rollo, tío. Sí. De feito, 8 tal, sempre tirei un pouco o número por eso. Nada, é que é o meu ídolo. Non falamos desa camiseta do Puebla tan bonita. Sí, moi chula. Cuidado, Oye. Xerauta Marcos Lado que me deixou para vir aquí. E por certo, temos Un outra grande cousa, Marcos temos Lado. outra cousa do Puebla. Sí, é que estaba pensando, como ainda non a sacamos? Hai que sacar a copa. A ver, Ainda non a sacamos. Sei que podemos A ver. fazer con isto, pero... Golpe na mesa. Trofeo Poñeda por aí. totalmente Non sei, espectacular. colla ti que estás máis longe, non? A ver, pesa, É que vexome reflejado. Sí, cuidado, Aquí tedes a copa, os de A Spotify Copa non... de Campións. Non o estades vendo, pero é xigantesca, ouro macizo, espectáculo. Máis grande que a da Europa, a da Aí ves, Europa Dani. League.
aquela dali. Perfecto. Vese perfecto, tapo ca bola de bien. Pois aí está esta pedazo de copa que me está reventando a man. No, Colle. Nada, pasada xa. Non podemos facer nadiña, que isto Pesa, tapa pesa. todo. Sí, Hai que contar entre varios esto. Non se pode abrir para facer un cubo a litro aquí. Pero bueno. Sí, señor. Pois aí estaba a copa, que nunca vi unha desas, No, eu Tan cerca. Eu nunca recuerdo gane unha desas tampouco. Temos unha pregunta aquí de que vos gustaría facer cando vos retiredes do fútbol. Non sei, Astray, te co mundo da música que? Home, a ver, a min gustaría moitísimo poderme dedicar a eso. Sei que é moi difícil, non sei que será máis difícil, se vivir do fútbol ou da música, pero eu penso que da música. Bueno, a ver, eu estuve estudiando, acabando a carreira, gustaríame, pois, se non pasa nada raro ou extraordinario, pois, seguir pola liña da publicidade e tal, que é o que estudiei eu. Que estudias publicidade? Sí. Ti, Hugo, a seguir Pois, currando... Eu intentar compaginar igual, traballar con ser entrenador incluso. Chámache a ti, sí. O... Estuve entrenando este ano, bueno, medio ano solo, porque despois co tema do traballo e tal non podía compaginar moito. É que A Ademais- quen entrenabas? Entrenaba o irmán da Stray, de feito. Sí, futura promesa. Bo, non sei eu. É máis deixado. máis según. Sí, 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 máis? eso sí. máis 10. Sí. 10 dos que non quedan. Ademais, de punta. 10 zurdito, Ai, hai talento seguro. Que é no Puebla tamén. No, no Taragoña. Non. Ah, mira ti. O entrenador dos juveniles do Puebla non ten nin puta idea. No, de feito no. Sí, estou de acordo. É vendaño. É vendaño. Ai, Claro, digo vendaño. Sí. é verdad, Diego, non? Sí. Temos unha pregunta especial, cojonuda, non sei se imos comprometer a alguén, pero é divertido, é romántico incluso. Temos unha anécdota, Hugo. Que pasou na luna Xavi, o día do Porque, olles, ese día non só ascendiches, senón que podes decir que coñeciches o amor. Algo como nos Buah. comentaron, non sei. Sí, conta bueno, ti. a ver, pode ser que sí. Pode sí, ser. no, sí, confirmado. Conocí ali a unha persona nada, estou na conocendo ahora a ver que pasa. Pa diante. Ademais, movéndote lonxe, non? Fuches ata Cantabria. No, Santander. Santander. Ollo, Eso Sí. sería o subidón do ascenso ou foi A saber que pudo ser. a ver que pasa. No, pero nada, estou na conocendo, ademais, a verdade, estou bastante contento por ahora. Que me dera, ascender a sair con moza de alguna. Foi o día máis se redondo. pode pedir. O máximo goleador, tal. Sí. En todos os ámbitos. Non te vayas Sí. nunca do Puebla, Hugo. Bueno, pasamos ás preguntas da audiencia. Pasamos as preguntas da audiencia. Primeira de Juan CF/04 que pregunta: quen pon a música no vestuario? Ao ser Astray cantante encargan el ou hai alguén con alma de DJ? Xa nos dice Astray que ele sí, intentado, sí, non? sí. Hai Eu algún pero non outro- poño os meus temas. Quen é o encargado de poñelos logo? Este sempre me recorda, Sí. verdad, que nos Además- sentamos ao lado. Estamos sentados ao lado, e sempre lle digo. E tamén nos pregunta Juan CF, outra pregunta tamén para Astray, para cando das un concerto por Lugo? Por Lugo, queda un pouco a contramán, pero a ver, si sabe de alguén que quere, que me chamen que vou, mando Hai caché a que, lista. hai que pagar calderilla, Sí. hai que pagar calderilla que a salir hasta Lugo. Despois temos unha de Iker DV/baixa que di: gustaríavos xogar no TIDE? Está moi random, Sí, é que sí, por que no, digamos. Por que non? É Equipo que que sí. ascendeu tamén. Non lle pecho as portas. Ademais, Claro, Tui, nunca se sabe. co bonito que é Tui. Eu, de feito, teño unha historia co Tide. Aí sí. Cando era alevín, fun xogar a mítica Arousa Cup. Ajá, sí. E perderamos en cuartos con eles. Tes a espiniña, ese do TIDE. En que equipo está vestido, cara? Eu no Cerceda, naquela. Claro. Bo equipo, tide. Pregúntanos tamén Varo/CD. Símil futbolístico de cada un. O sea, que ambos parecedes como xogador, pensade vos. A ver, a min Chofri comparoume con moitos xogadores. O máis curioso é Michael Ballack. Michael Eu Ballack. non o vin xogar, pero bueno, mira de vídeos Bo por aí. xogador, Sí, sí. que grande. Díxome que era así box to box con chegada, tal. Bueno, Carácter. cheiro mellor, eu creo. E tío, Eu non sabría dicirche, pero bueno, cando estaba no Compos e así sempre me chamaban Ronaldo Nazario, Ves, así, entonces, sí. a ver, ao final Sí, tiro sí, por dou aí. Hai símil. E despois temos unha de Andrea Lesende que di: Hugo, ten algún tatuaxe inspirado no fútbol? No, No, pero sí que tes tatus, sí, algún teño, sí. E despois... Un peito que cuidado. Sí, é verdad, moi guapo Sí, do sí. peito, E despois Astray, que como compaxina o fútbol ca súa carreira artística. É Bueno. complicado, Astray. E cos Esa- estudios, No, a ver, eu creo que aos niveles ao que estou en ambos
creo que son fáciles de compaxinar. Digamos que si avanzo nalgún ámbito un pouquiño máis sí que resultaría un pouquiño máis difícil, pero estos niveis eu creo que se pode compaxinar ben, non salen bolos todos os fins de semana. Eso sí, cando tuven que elexir sempre puxen o fútbol por enriba. Ollo, Ao final estás comprometido con un grupo, con un equipo, e a música é algo moi personal que pois pode elexir por suerte cando facer o que queira facer. Que che quita máis tempo? Entre as tres, ordena. Fútbol, estudio ou música? A ver, tendo en conta os entrenos e todo eso, eu creo que mentalmente a música seguro, despois de tempo físico seguramente o fútbol, porque ao final eu teño estudio na casa e fago todo na casa prácticamente, é o que menos os estudios de fácil, publicidade. Sí, nada, a dibuixar. Sí, señor. Unha pregunta, cal é o tema favorito? Tsunami. É que... Ten un par aí atrás. Este ten máis, Sí, fan de eu Astral. Eu teño algunha por aí que non está subida, que ten filtradas. teño bastantes filtradas eu de cando vamos no coche, pero bueno, a que máis me gusta igual incluso sería, como é, Back and Roll. Sí, porque sale no vídeo egocéntrico. Non é por eso. Non o vi. Non é por eso, pero no, sí que eso é diría Sí. que é a que máis me Sí, gusta. eu sempre lle digo que Tsunami que teñe que cambiar. A ver, Sí. Tsunami ten 2 Temazo. anos xa, pero xa estaba do ano pasado e veñen arrastrando aí. Hai que cambiar, chavales. Ten boa Un poquinho. sintonía. Sí, bueno, a ver, gustalle a Chofri. Hostia, sí. Non me imagino a Chofri. Chofri Nadie sabes, come Maya. Pois sí, Sí. Que o sea, ti coñecías a Astray antes personalmente pola música, compliches un sono a xogar co teu ídolo artístico. Pois non, cando nos conocemos? Sí, eu, porque el cando xogou en División de Honor aquí no Compos, xogaba un colega meu con Ozores, que está no Sigo agora. Ai, Eh, que agora ese tío, acordo meu. Sí, Sigue sendo colega moi de todo, bo. sí. Fichaxe que faría Sería o tamén. fichaje tamén que faría eu tamén, sí. sí, sin duda. Colega de toda a vida, teño vido a velos a todos, el estaba e gustaba, me fixaba moito nel. Ademais o tío é de Rianxo, cando salíamos de festa, empezamos a salir, sí que nos conocíamos. E despois este verán creo que foi cando máis nos unimos. Sí. Que empezamos a xogar os maratóns estos típicos de verán, de fútbol sala e tal. Gañastes bastante. todos. Xogamos xa. Sí, o ¿no? ano anterior xa xogáramos o de Boiro. Sí, xusto foi eso. Foi cando eu creo que no maratón ese de Boiro foi cando empezamos a levarnos algo máis e tal. E ao final agora todos os verán xuntámonos para ir aos torneos por aí. Podes adiante. decir que sodes amigos. Sí, Sí. poderías decir Sí. que ten a sorte de ser. Sí. Maravilla. Pois as clásicas. Imos que as preguntas Mira. clásicas logo. A primeira, unha histórica. Cal é o animal máis forte o que lle gañaríades unha loita, vida ou morte, habitación pechada, sen armas? Eu vexo por fortes. A ver. Esa vina, esa traio a resposta preparada. Eu creo que un canguro destos dos memes, sabes, que están fuertes. Pero pequeno, vos trae. Non Na miña farías. altura, así, igualdade de condicións. Eu creo que lle meto, Sí. Moita lea por de salida, de festa e tal. No, somos chavales tranquilos, tal. Hombre, como estás tan non seguro. No, que un canguro, a ver, onde vai? Está moi inflado, pero ao final Bueno, Canguro, faríase que eu creo que a vida ou morte sí. Pode ser. Sí. sin armas, non? Sin armas. Un Solo os canguro teus non me puños. Eu creo que un cocodrilo. Ni de broma. Pero escoita, un lagartiño... No, un cocodrilo. Cocodrilo, Sí, cocodrilo. tírome encima, os dedos nos ollos, que sea o que Dios queira. Imposible. No, eso es inviable. Nos animales tochos, Eu non me vou a meter. Nunca se- Cuidado que a cola do cocodrilo que é un puto látigo. Cocodrilo debe ser máis top que nos dixeron, Sí, Hombre, creo que xa sei. esa es la mayor flipada de que se Non sei estaban. quen dixo un touro, un Vi- podo. E Balotelli... Y Balotelli, a ver, es buen pino, cabrón. Sí, é tanque. Pero bueno, Sí, Eu creo non que sei. é a maior calentada, Sí. Un cocodrilo, posiblemente, sí. Un día comprobámoslo. Eu Sí, hai vídeos en YouTube, foi de peña facendo, así que tampouco creo que sea tan Por que non? complicado. Por que non? E outra pregunta, hai algún equipo polo que nunca ficharíades? Polo que sea. Falámoslo antes no entreno, Eu creo que Polo Crocha nunca ficharía que nos jode o campo os miércoles e os viernes e así. O Que- Crocha, rival do Pobo e tal, no, nunca. Que é o rival Do típico. Puebla, ¿no? A ver, digamos, o Crocha está en terceira regional. Xa. Compartimos moitas veces o campo, hai pois piques tal, e ademais xogan na alta.
A ver, Sí, destrozan o pero destrozan o campo. En terceira regional. Somos dous equipos de A ver, Liga. o fútbol que máis nos gusta, pero a ver, Sí, sí, cada derecho pode xogar ben, joder. Aquí, queredes mandar unha mensaxe ao Crocha, en xeral? Nada, cando queirades votamos un partido e quen gañe quedase co campo. Canto que Xogamos ca perna mala. Bueno, aquí estamos nos pasando. con que vexan estos do Crocha. Vamos Sí, levantar. Podemos Sabemos de que quedou o Crouch este ano. No, ni idea, Ni idea. pero dudo que baixara. A ver, a mí me parece unha declaración moi correcta porque non se pode baixar. Non dixe mentiras, pero Claro, vamos a ver claro. aquí. Bueno, Que pois grupo é o Croch? Hostia, non? No. Puto cabrón, tío. No. Hugo, ti algún equipo polo que ti está chorando? Algún equipo polo que non ficharías? Fua. O Barça. Sí, bueno. Venga, hombre. Eso é un pouco de coña, porque, hostia, chama mora ao Barça e poucos ollos pechados, por moito que salga Que o Madrid. camiseta posto? Obvio. Está claro. A ver, ao final, nunca llevas cerrar as portas a un equipo deses cousas. Digo que me dixeste a mí onte. Digo. A ver, ao final no pueblo e tal sempre hai a rivalidade Unión Taragoña e tal. Ajá. Eu son de Taragoña e tal, teño máis cariño ao Taragoña, pero bueno, Unión igual habría que pensarse bastante. Cascastelle, cantos lle cascaches este ano de gol? Ningún. Non tuve a suerte de... Gafao contra a Unión. Sí. O Crocha vai no grupo do Puebla B da Copa Futgal, 2 puntos por diante do Puebla B. Ah, Quinto. superou. Non o sabía, A ver, bueno, van enhorabuena. quintos nun grupo de 7. Era. Quintos nun grupo de 7. Bueno, pois No, a ver, quero pedirilles perdón que igual me pasei un pouco. Recoñendo o cable. Sí. pois ata aquí, non, Vieito? Ata aquí. Foi unha maravilla. Foi un placer, moitas gracias por vir, chicos. Enhoraboa unha vez máis por esa pedazo de copa e sorte o ano que ven preferente. Nada, moitas gracias por invitarnos e por pasar o rato que creo que estuvo ben, ¿no? Sí. Sí, sí. Unhas risas polo menos votamos. Sí, Xa vos digo que sí. Pois nada, agora non vos vallades que facemos un repaso espectacular. Pasaron moitas cousas, non marchedes. Pois rematou a entrevista, rapaces, moi majos. Finiquitou. Tanto Astray como Hugo Suárez. E agora damos a benvida a dous auténticos fenómenos como Eros López, Adrián Mourazos. Que tal, rapaces? Como foron estas semanas? A semana pasada sin podcast polo apagón. Que tal? Como... Dura. Moi Dura. Bueno, eu estaba en Salamanca, pero dura. Estabas en Salamanca? El lunes de aguas aí, poñéndome perdido completamente. Hostia. De auga. Sí. Timo, De agua con un pouco de uva. Timo, que tal paraches ao apagón? Paraches aquí en Santiago, non? Sí, culturizándome. Soliño estiveches. Sí, estiven lendo hasta que se fixo de noite. Como bon Cultureta. sinvergüenza non teño velas na casa ni historia. Ai, non tiñas candís? Ás 10 da noite estaba na cama. Todo un bohemio este move. Sí. Pois bueno, antes... Como Esteban Granero, como decía o Santomé. Sí, é verdad, sí, señor. Pois antes de arrancar co repaso da xornada, que vai ser moi interesante, temos que dar agradecementos a máis dos xogadores do Puebla que nos trouxeron a camiseta firmada, a copa espectacular, bueno, a copa levarona. Temos unha camiseta red Dúas. do Atlético Coruña Montañeros, dúas, exacto. Que nos enviou Unai Peón. Así que, dende aquí queremos darlle as grazas. Unai que estivo aquí, foi un podcast maravilloso, un fenómeno, ascenderon. E envíanos esta Aí está. camiseta que imos guardar como ouro en pano, Eros. Ouro en pano o que casi toca... Uf, que mal fiei. Esa expresión existe. Eu non o sei. Ouro en pano, sí. Pero a que estaba inventando Cabo, eu creo que non. Fala de do Celta. O Celta que perdeu no Bernabéu 3-2 contra o Madrid. Gol de Arda Güler, Mbappé por 2, que o tiña mou na Fantasy, e Javi Rodríguez e Williot para o Celta. Casi lle dá a volta ao partido do conxunto celeste, e en chave imos falar unha vez máis o Eurocelta máis preto. Siguen as boas sensacións, hai un partido este fin de semana, Celta-Sevilla, sábado ás 4:15. Bueno, queremos analizar un pouco o impacto de Iago Aspas, que foi espectacular cando entrou Que ao campo. partido fixo, Como O sea, viste de o partido? Pois eu non o vin, é verdad. Pero... Eu vin a segunda parte, porque cheguei de Burela xusto pa, de Chantada, perdón, xusto pa vela. Viches a mellor parte? Iago deu clases, Timou? Non o vi, tampouco. A pesar do teu madridismo?
No, eu non sei que falas. Eu non o puiden ver que eu teño partidos o fin de semana sempre, entonces. Sí. Unha pregunta, chegouvos un mail do Celta? Non, Non. un mail. A ti chegouche un mail do Celta? Pois chegoulle a moita xente un mail. Por qué? Queren encher o campo e están regalando entradas. Por que che enviaron a ti seres deportivista? Pero madridistas, deportivistas. No, non sei, pero tamén chegou a un compañeiro meu. Por eso eu creo que non me chego. Pois mira, pode... Eu non mirei, ando máis atento a se me chegan mails de outras Unha cousas. cousa que non dixen creo que en ningún podcast, pero a mí encantaría ir a Balaídos porque non fun na miña vida. Eu tampouco. Nunca fui fuches a nunca. Encantaríame Eu tampouco. facer un vídeo indo a Balaídos a ver o partido, non nada de Pero de ti estarías no aficionado. estranxeiro, Por qué? porque eres moi do Depor. Eu non son do Depor, eu son dos equipos galegos. Se os equipos galegos lle vai ben, a min vaime ben. Por lo tanto, sabes? É verdade, Bueno, joder. falando xa do Sí. Celta, creo que o Celta esta era a jornada na que podías perder Ibas perder. e contabas con perder. Correcto. E perdeu todo Cristo. Claro, é que Pero iso foi- todo Cristo, o sea, Mallorca perde, o Rayo sí que sumou, o Valencia, meteuse ollo co cheo- Valencia, sí, o é que ollo Valencia co Valencia. meteuse cheo ca pelea, a Real Sociedad un partido que ao mellor pues, tiñas que ir a sumar porque o Athletic está pensando máis en intentar remontar que en outra cousa, é un partido absolutamente nada. Bueno, eu creo tamén unha cousa, e é que o Celta xa se ten que olvidar do quinto posto, ou do sexto incluso. Quero dicir, ahora ten que loitar por ese sétimo posto, non porque é un momento de soñar Nah, que... pero eu creo que era Pero un vamos sei a ver. loitado, estaba moi lonxe xa. Claro que está. Era No, xa, pero bueno. Betis, Villarreal, aparte que andan enchufados. Ok. De feito, eu creo que non hai Dios que lle poida ganar. Eu creo que o Betis vai acabar en Champions. Pode ser. Pode ser. E bueno, que credes? Que vai como para pechar o Celta imos facer unha porra do partido do sábado, Celta-Sevilla. Quero que vos molledes, é un partido importante. Quedan 4 xornadas de Liga e, bueno, un resultado en Balaídos. 4-1 para o 4-1. No. Sí, eu digo que sí. O Sevilla ben que auga ao cuello, sabe que unha victoria do Las Palmas que lle pode joder moito a vida. Eu creo que 2-1 po Celta. O Sevilla salvouse este fin de semana, salvouse este fin de Boa, semana. que fallo tipo, madre mía, pa matalo. Sevilla Diamande. estaba mal con Caparrós, non se Bueno, sabe. A ver. Ten que fallar esa. A ver, sí que foi. Era lonxe, pero Foi te clara, digo, foi clara, pero o que va que tuvo 4 moi claro. Sí. Non Grande, estamos Luque aquí Bacchio. para falar do Sevilla, Tamén hai que falar da salida que fixo Nyland. non estamos aquí para falar Non, do Sevilla. Que fa o que queira o Sevilla. Que dis? Canto queda? Eu creo que gana o Celta, sí, non sei, 3-0, 3-1. Gana. 0-5. Que vai, coña. Penso que vai gañar o Celta É do Depor, xa, sí. 1-0. Sí, sí. 1-0. A cousa é, o Celta ten que ganar 2 dos 4, pa min. Con 2 dos 4 metes a Europa. Os dous na casa, Rayo creo que lle queda na casa e Sevilla. E se llegan ao Rayo, Tamén. que eu creo que é dos máximos Total, rivais que tes incluso, pola- si lleganos pola- ao Rayo e empatas contra a Real, eu creo que che valdría. Pois Pode ser. veremos que pasa, imos estar moi atentos porque quedan esas 4 xornadas e pasamos. No, hai que falar unha cousa, Que? Non vimos o partido, pero vimos os goles, non? Que goles. O Celta no Bernabéu. Ou non os vimos? Ah, sí, claro. Que tal ese pase de Don Iago Aspas? Claro, xa falamos, falamos. do impacto de Aspas. No, é un impacto, no, ese pase é para coller, Sí, espectacular, poñelo en sí, ouro, un espectacular. pouco en ouro e É poñelo unha no museo. animalada. É a que lle pon a Pablo Durán na seguinte xogada. sí. É unha Pero esa barbaridade. faina todos os días. A min eso non me sorprendeu. O pase que lle O pon de a Willy Willy está no gol, espectacular. sí. Veo moi pouco. Moi ben o desmarque Porque tamén, é que hai que pouco verlo. se fala do desmarque O desmarque hai que velo sueco, tamén. É que o Celta tivo dúas para empatar o partido. Ese pase é... Que, por certo, o campo do Bernabéu podemos comprobar que efectivamente ten algún tipo de mecanismo debaixo do céspede que frenou a pelota de Pablo Durán. Ese se giro colaba. foi moi raro de Dios. Florentino do balón. con mando no, na Sí, creo que grada. ten o balón imantado, sí. Ti rite. No, no. A pintura Non estou esa que lle rindo. poño ao campo para que non se vexa jodido. Bueno, Sí, está imantado. quedan aí as nosas sospeitas, deixade nos comentarios. Se crees que Florentino ten imantado uns balóns ao campo. E pasamos á segunda división onde, bueno, os dous equipos non comentamos a semana pasada porque non houbo podcast. O Racing de Ferrol xa descendido, Deportivo 5, Tenerife 1, goles de Jeremai por 2, Zaca por 2, Barbero e Jaime en propio para o Tenerife. Racing de Ferrol Tenerife era? No, non era Tenerife. Estuvo- Xogaron co Foi co Xogaron co Albacete. Foi Albacete, non? Estaba a punto de ser Tenerife. Racing de Ferrol 1, Zaragoza 2, goles de Señé, Guti e Aduares. Gañan os maños, por certo, 98
98 días despois lonxe da casa. Pois que é importante porque foi o Racing o que sufriu esta derrota. Non será porque Gavi é entrenador. E non será porque sorprenda que perda o Racing. No, pero bueno, hai que falar de Jeremai, joder. Outra vez? Sí, é que a min... Pois veña, falamos. Que barbaridade. Foi un golazo primeiro. Sí, foi un golazo, Dá sí. unha asistencia tamén espectacular. Como definen o penalti. Que fará este tío, Que fará este tipo? Terá Esa é que a marchar, pregunta. non? A pregunta Primeira. Pois mira, Ten que marchar de aí. Eu creo que Igual queda, Ningunha das novas que ou marcha ou queda, non, pois é mala. Se queda, obviamente, vai che dar un nivel altísimo, porque é moi bon xogador. E se marcha, joder, eu creo que a cifra que se anda baraxando é alta, non? Mira, 20 kilos. creo que ten máis, non? 33 millóns de cláusula. 33. É un show de tempada con 14 goles e 5 asistencias. O que quero preguntarvos a vos é, como dimou, pareceme moi acertado, verdad? Se sería bo para o Depor vender a Jeremai por esa cifra. Crees que das formado? Evidentemente poderías formar un equipazo con eses 33 millóns. Sí. Pero merece a pena? Eu creo que o poden formar de todas formas porque ao final é un banco, sabes? Aí hai moita pasta. A ver, eu pa min, a ver, é o que Eu quedaría con digo, él. se queda de puta madre, é un xogador completamente diferencial, tanto en segunda como eu creo que vai ser en primeira. Sí. E se se vai, é que son 30 kilos, o sea, ao final Estou de acordo. non se manejan este tipo de ventas en segunda Claro, división, no, para nada. e tampouco se manejan os fichajes que podes facer. Claro, A é ver, que se esa é me a dúbida que me... Sí, Podes fichar un 9 clave, podes fichar Importante. defensas importantes, Se me preguntas sentimentalmente que quero, pois eu quero que quede, sabes? A mí encantaríame ver un Mella Jeremai Kevin, por exemplo. A mí encantaríame. Falaremos agora do Fabril, Sí, cuidadinho. a mí encantaríame. Hasta que punto mellor si se vai Jeremai abre moito o hueco para Kevin. Non son o mesmo para nada. Non son o mesmo, pero é un puesto máis en ataque. Sí, claro, por pero suposto. bueno, teñen que facer unha limpieza importante. Unha penso limpeza, eu. fichar, que bueno, veremos tamén a dirección deportiva do Depor que fai cos 30 kilos, con mellores, sea, esa é metos en patiños e demais. Exacto. Esa é outra. Pero bueno, eu estou de acordo totalmente con Mou agora. Pero bueno, Que- quedan 4 partidos, estamos a 9 puntos, temos que disputar ainda o playoff e a ver que pasa. Ainda sigue o tipo, bueno. Pois dixemos aí a segunda... Mou, imposible. Dixemos a segunda división, pasamos a primeira ref, onde o Arenteiro empatou a uns co Zamora, gol de Jaume Cuellar. O Lugo, imos falar do Lugo, 0-4, perdeu na casa contra o Barça B, un partido vital. Ourense Clube de Fútbol 1, Cultural Leonesa 0, gol de Carbonell, tras unha boa xogada de Jairo. Boa. Moi boa xogada. Moi boa. Sí. E Celta Fortuna 3, Osasuna Promesas 0. Goles de Miguel Román por 2 e Guedes. Antes de nada, quería comentar que Miguel Román é escandaloso. Non polos dous goles, pero é que coincidiume ver este partido do Celta, estive no vendo. É impresionante como ese tipo maneja todo o medio campo, todo o xogo do Celta. A ver, é un xogador que está moi en dinámica do primeiro equipo. Chamado a xogar aí cos Damián, Hugo Sotelo. É que é complicado entrar, pero é un xogador, Sí, home. sen dúbida, polo menos de segunda división. Eu creo que vai chegar por ano posiblemente este no primeiro equipo, eu creo. Escandaloso, Xa debutou, Pretemporada está sí, jugando moito. pero xogar Os toques de Miguel é que é un futbolista Hai que ver diferente. tamén que pasa pouco Celta po ano. A mí o Se máis- estás en Europa, pois... se estás en Europa necesitas banquillo. máis peña, pero Entonces, Eu creo que se te pos a ver xogador por xogador o Celta Fortuna, Moito talento. buah, Gael Alonso é un Touro. Tanquete. moi sobrado, moi sobrado ese chaval, Todos, moi sobrado. ben, moi ben. Siguen sacando futbolistas, eu... Óscar Marcos, Dela, Tincho. hasta o porteiro anda ben. Sí, Eu creo que Coque, non hai un porteiro bueno do club. Desde que volveu Coque, é a racha esta boa que Sí, creu o sí. Celta Sí, Fortuna. correcto. Sí, sí. Nada, en chave, pois temos que falar evidentemente da situación do Lugo, unha situación moi comprometida, esa xeira dinámica mala, o cese de Toni Seligrate este fin de semana despois dunhas declaracións raras, e dimisión de Roberto Sáez. dimisión do director deportivo e chega Alex Ortiz. Que son Dentro 3 final. adestradores este ano do Lugo. Sí, é non? o terceiro, Alex. Seguindo un pouco a media, creo que son 3 anos consecutivos con máis de 3 adestradores. Moi ben, Toni, moi ben, É que Saques. Moi ben, Tino. o dato do Sí, Liverpool, o do 22 Liverpool, eso é adestradores brutal. en 133 anos e que sella que o Lugo na última década tivese os mesmos, parece unha burrada. É unha burrada. Bueno, a situación do Lugo non sei como vedes. A ver, Rotación laboral, chaman eso, non? é que o Rotación de plantilla. problema do Lugo é o calendario. É que O sea, o quedan- calendario do Lugo é Eu creo que o problema... jodidísimo. Onde xoga este fin de, va? Nastic.
Eu creo que o problema do Lugo é de xogo, que sempre dixen que o Lugo iba a descender, e creo que o Lugo vai descender. Non me gusta como xoga ese equipo, non me gusta como ataca, non me gusta como defende, non me gusta como transita, non me gusta. Houve fases de tempada a nas mí- que defendeu espectacularmente. Sí, Pues pero eu creo que non, eu creo que agora non. marcas e encaixas o doble. Creo que Lavín tuvo moitísimo que ver sempre en que o Lugo encaixara pouco, e despois chegou esa etapa na que xogou Cacharrón, pero sempre lle crearon moitísimas ocasións. Pues é un equipo que creo que o pasou mal dende a xornada 1 e ata agora. O sea, eu a mí o que me preocupa é que a xente xa dinámica. lle, é que xa lle dá igual. O sea, o cuarto gol a xente celebrou. O cuarto do Barça, ve? É un equipo que non se acabou de sentar, eu creo que tampouco se acabou de identificar ca afición. Pero non este sei. ano xustamente comentamos que había unha gran sintonía ca afición. Comentastes. No, comentamos que era evidente. Sí, na Era primeira evidente volta, que sí. cando os Ao resultados principio acompañaban. pode ser, pero ao final... Non sei. Que bueno, para min isto xa é un problema xa máis de fondo. Eu creo que o Lugo ao final, eu que sei, é que non ten a tradición que ten outros equipos, sabes? Que ten, por exemplo, o fútbol en Ourense. E iso ao final sempre te penaliza. Ainda así é un equipo que segunda vez foi o seu, bueno, Hábitat, digamos, wow, ¿no? o seu hábito. Sí, Sí, pero bueno, eu que sei, tamén. Baixar a segunda Eu creo red. que- Pero imos a... O sea, eu o que vexo no Lugo é que ao final é xa un clima de Moi raro. de desesperación, De aburrimento. raro. No, aburrimento tampouco, o sea, é como que xa dache igual o que pasa porque ves como está Tino. Deixará Ahora de- o rumor dos mexicanos que estiveron no campo e a última victoria contra a Real B estiveron celebrando, Bueno. non sei que tal. Van chegar, si chegan os mexicanos, ahora ven Alex Ortiz, quen vai vir de director deportivo? Alguén que pon Tino ou alguén que pon os mexicanos? É que non se sabe, É o sea, complicado. cada paso Eu- é como un acercamento máis á segunda federación. Quero preguntaros precisamente eso. A chegada de Alex Ortiz, que sinceramente a mí parece un pedazo de adestrador, moi acertada a decisión, penso eu. Eu nunca o vin a destro. Pero quero preguntarvos, Mou xa sabemos que descende o Lugo, credes que o Lugo vai descender a segunda federación? Agora, cando quedan 3 xornadas, quedan en primeira, sí, verdad? Sí. A ver, Di. Alex Ortiz é un entrenadorazo, Sí, sabemos. pero creo que chega tarde. Creo que non sei por que houve tantas dudas en votar a Seligrat, que despois chega a victoria contra o Real B e tal, pero creo que o clima xa era de que había que largalo. Está rodeando a miña pregunta. É tanto. Pero É chega media hora aí. tarde mal, o sea, Tarde mal e arrastro. Entón, Sí. hai descenso. Pa min, sí. Eu creo que non lle vai dar. E ollo que o Lugo depende de si mismo, Sí, sí, pero o totalmente. calendario, se comparas o dos outros. Xa. Eu penso que chega tarde, que ten razón Eros, pero creo que se van salvar porque os de abaixo están en caída libre casi todos. Buf, Barcelona B vai para arriba, pero claro, hai aínda un pequeno marxe. Para min é o momento máis delicado da historia recente do Lugo, de largo. La verdad que desconfío bastante e penso que van descender. Sí. A verdad, jódeme decirlo porque yo teño cariño ao Lugo. En Lugo hai un problema que eu Ninguén creo que quere é de que base, defenda, que había que dar un cambio, tiña que marchar todos e cambiar todo. A mellor, como dieros, chega tarde. Pero que parece que lles apetece, sabes? Que lles apetece acariciar aí a segunda red. Non sei. Pero Unha desde o serie directivo, ti non tiña que marchar. Claro, O sea, hai- tiña que haber unha limpeza a nivel... Eu vexo unha serie De club, É eu que creo. o que dis, que ter tanta rotación aí, pois tío, é que non tes ningún tipo de orientación, Ah, é que iso vai. Un día No, sopla do unha norte e outro día inestabilidade. sopla do sur, Aparte, sabes? un día, o sea, veñen entrenadores moi distintos. Sí, ven claro. un dun estilo, ven outro Sí, sí, totalmente oposto, o sea, é un pouco... O exemplo para min de que o Lugo estaba abocado de desastre foi o ano pasado. Pedro Munitis chega, mellor visitante da categoría, sumando en playoff co equipo ben. De repente perde un partido, Bueno. plas, fuera. Isto é unha dinámica que ven de fai moitos anos. Eso está Xa, claro. pero refírome a estas dúas tempadas. Outras dinámicas temos sorte porque hai equipos galegos como o Celta B, Ourense Club de Fútbol, sobre todo para min o Celta B, con 50 puntos a 4 dos playoffs, e quero preguntarvos rapidamente se algún pode dar a sorpresa ou non, e meterse en playoffs. Hai 9 puntos en xogo, están a 4, e bueno, xa vos lo digo, ao Celta B queda a Morevieta, Athletic B e Real B, que son rivais directos, e a Morevieta descendido prácticamente, e ao Ourense Club de Fútbol, Tarazona, Morevieta e Osasuna Promesas. Son calendarios asequibles, para min o do Celta B vai ser chave se gaña eses duelos directos e podese meter. Credes que se mete algún dos dous? No. Eu creo que tampouco, porque é moi... O sea, terían que ganar os partidos e cos de arriba que perderan un par deles. Mou.
Creo que o Ourense non se vai meter. Creo que vai puntuar ben, pero bueno. seguramente. O Celta, sí. O Celta vai facer 9. O Celta que ten que facer, se lle gana aos rivais directos que son Atlético B e Real B, métese. E eu vexos moi ben. E vou confiar no Celta. Eu Se gana Real B, son a Bilbao e a Real non ten por que meterse. Son moi pesado, Tenía pero 56 puntos e a Real ahora mismo ten 55. Sí, pero bueno. O sea, é moi complicado. Eu miro os calendarios e Eu creo que podería pasar. Eu creo que teria que ganar os tres. é o ser. equipo galego que máis mola ver, tío. Eso sí. Sí. Boa, mola moito. Xa moi ben. Pois aí deixamos a primeira ref. E pasamos á segunda, onde, rapaces, rematou a competición, menos para un equipo. Agora vos diremos. Precisamente para o Deportivo Fabril, que ganou 3-0 ao Gimnástica de Torlavega, goles de Ferreiro, Garrido e Darío de penalti, o Depor Fabril que xogará playoff contra UCAN Murcia. UCAN Murcia. Primeiro partido en Riazor este fin de semana. No, é o día 21, se non me equivoco. É a seguinte semana. Eu creo que este fin de. E despois o seguinte en Murcia. Guijuelo 0, Coruxo 2, Juan Serrano e Dani Pereiro, un testarazo espectacular, non estaba Andrew, pero estaba Pereiro. Pontevedra 3, Real Ávila 2, Brais Averenda, Xavi Domínguez e Dallison, simbólico ese gol de Dallison no desconto. Para despedirse. Para posiblemente despedirse de Pasarón. Compostela 1, Valladolid Promesas 1, gol de Manu Barreiro de penalti, de repenalti, mellor dito. E Rayo Cantabria 1, Bergantiños 2, David Álvarez e golazo de Tiago. O noso Tiaguiño, Golazo, Aí está. É futbolista, sí. E bueno, aquí sí que temos bastantes cousas de que falar, creo eu, non? Sí. O primeiro, A marcha de Dallison é a pena para o Pontevedra. eu creo que, bueno, se queredes empezar por eso, empezamos por eso. Sí. Sí, rapidiño. Eu O sea, diría básicamente que non dimos a noticia que Dallison pois non acaba contrato, marcha do Pontevedra e vai a Córdoba. Sí. Básicamente iso. Bueno, Era o salta a segunda. Entendible, E verdad? moito cariño que lle teñen a Dallison, nada que dicir, ascendiches ao equipo, xogador básico. É unha pena que marche gratis. A cousa para min do Pontevedra é hai que manter a Iago Iglesias. Sí. E o Racing de Ferrol está petando a porta. Xa se dixo que está por Pablo e por Iago. Falamos de cousas tamén moi importantes, Mou, voucho deixar a ti Sí, ese. imos falar do que foi a tempada no Vero Boquete de San Lázaro, que foi a tempada para o Compostela consuma ese descenso a quinta categoría do fútbol español. A terceira ref, efectivamente. Xa te facía que non estaba en terceira. Pois como dende se que facía. ascendeu O descenso administrativo. Dende que ascendeu A preferente. Iago Iglesias, precisamente, o ano Fai do Covid. 10 anos. Sí, pero aí estamos No, falando no. que existía a segunda B. Ah, claro, Era a sí, cuarta claro. categoría. Sí, correcto. O Compos nunca deportivamente descendera a Bueno. antigua preferente, non? Eu gustaríame que fixeras unha pequena reflexión persoal cada un e que deredes a vosa opinión de se debe seguir Secho. Pois veña, empeza ti. Pois eu penso que o ano do Compostela foi un desastre, hai moitas cousas mal, dende evidentemente coa directiva, hai xuicios de por medio, é complicado. Voume centrar un pouco máis no ano que ven, creo que Secho debería seguir, é un adestrador que sabe o que é terceira ref, a última experiencia que tivo foi no Bergantiños e ascendeu, e penso que hai que dar continuidade ao proxecto. Fichar moi ben, intelixentemente, e a raíz de aí, pois un paso atrás para dar dous para adiante. É un desastre. O sea, ao final estamos falando de que é un equipo que estivo en primeira división, que estivo en segunda división, que non está acostumado a isto, é o que decías, primeiro descenso deportivo a esta categoría. É un pau durísimo para o noso fútbol, pero durísimo. E agora o principal é non creer que isto pasa moito, sábado nesta cidade deste ano do Obra, non creer que por baixar va a subir inmediatamente. Os ascensos son moi caros, hai que traballar moito, hai que fichar moi ben, e hai que ter esa paciencia e ese proxecto. Sobre todo esa cabeza, e a cabeza ten que empezar por renovar a Secho, porque creo que se Secho chegara cando foi o fichaje de Luisito, o equipo estaría salvado. Perfecto. Bueno, pois eu non sei se ten que renovar a Checho ou non, depende un pouco que fagan. Para min o do Compos é un problema de fai moitos anos que creo que é sempre o mismo, que é un problema gordo, que en Santiago non está unificada a canteira. O sea, creo que non ten canteira o Compos, sabes? Unha canteira de verdad que aglutina todos os chavalos de Santiago. Forte. E creo que se debería empezar a partir de aí.
Por outro lado, pois non sei se debe seguir Secho ou non, pero seguro de que fan un equipo para ascender á primeira, porque non pode estar este equipo en terceira. Vai ser moi superior aos seus competidores, seguramente. Timo, como ves? Eu podo falar do que vin no verde. Vin moitos partidos do Compos este ano e a verdade é que sí creo que había tramos de Permuy e de Dani Gesto, que foron os que empezaron a tempada. Sí. Nos que os resultados creo que eran demasiado contundentes con este equipo, creo que castigaban moito a este equipo, pero estás no nivel que estás é algo que tes que asumir. Moitas veces o que se di, no, vas ao Bernabéu, xogas mellor co rival e levas 5, non? Pois igual, nesta categoría necesitas outro tipo de contundencia que non tuvo o equipo. Despois, poucos argumentos ofensivos, creo que lles costou moitísimo chegar, crear e, por suposto, concretar, e tampouco vin un equipo que tuvera as ideas moi claras, no sentido de que sí que creo que con Antón e con Dani a línea de xogo estaba clara e era ascendente, baixo o meu punto de vista, a pesar de que non comulgaba eu persoalmente, pero era ascendente, e despois chegou algo que rompeu absolutamente con todo o que estaba traballado, que foi ese fichaxe de 4 ou 5 partidos de Luisito, e agora chegou o Secho. Correcto, que tarde, non che dá tempo, a puntuación de Secho é altísima, consigue, creo que perde un partido, empata 2, gana o resto, o sea, os números están aí, están ben, non lle podes pedir que che cambie a forma de xogar porque é ganar ou ganar, e o que queiras facer con el o ano que ven, pois a ver como funciona a directiva, a ver que proxecto queren construir, en función de eso el creo que terá a opción de elegir, porque creo que o mereceu. No tocante aos nombres de muñecos, quen vai correr por un lado ou por outro, pois eu creo que vai haber moitísimo baile este bravo en... Sí, seguramente. Podes facer un equipazo só con xogadores de terceira. Efectivamente, e todo o mundo quere xogar no Compos. É que eso vai ser outro, o sea, hai que ver quen, como, que queres facer. Hai equipos, por exemplo, Sarriano, Astradense, que estuveron aí arriba, pode ser que marche moita xente nestes equipos. Sí, pero hai nomes que poden marchar e que están sonando incluso para segunda. Deixemos traballar a dirección deportiva do Compos, veremos que pasa en verán, porque chamame moito a atención, xa vos lo dicía antes, e dimos falar de outra cousa importante nesta categoría, que é o Fabril, que vai xogar, como decía Mou, contra o UCAM Murcia. UCAM Murcia, eu diría que é dentro de 2 semanas, tío, é que o 21... Podelo chequear aí, Eros. Mira o Darío. Chequea Darío, bueno, da igual. Xoga contra o UCAM Murcia, chega moi ben, e vai ter opcións de ascender a primeira ref, que non sería pouca broma. A mí pareceme que está escandaloso, Fabril. Chega nunha dinámica... O UCAM Murcia entrena o Sito Alonso ou é outra... Vale, eso foi unha referencia clara ao baloncesto, Mou. Sí. Pero bueno, estamos aquí para falar de fútbol. E o UCAM Murcia é un equipo con unhas características, unhas estadísticas similares ao Fabril. Como credes que... A onde credes que vai chegar este Fabril? Pois mira, eu do UCAM Murcia sei o nombre e pouco máis. Sí. Controlo o Fabril e creo que acabou moi ben a tempada, Moi ben. Sí, creo que están ca flechita cara arriba nun estado de confianza grande, non dinámica, estado de confianza grande. Sí. E é outro dos equipos que me gusta ver, é un equipo alegre, pero para ser un filial vexo sí que certa... como se tuveran máis experiencia da que realmente teñen, non sei, vexo un grado de madurez. Sí, con moito juvenil tamén. Sí, pero creo que saben competir. Creo que vai ser un rival moi difícil para botar no playoff. Creo que é unha cousa moi boa que teñen tanto Celta B como Fabril, que saben competir moi ben. Que ven xa de todas as categorías de competir. De competir sempre, ser os mellores estén juvenis, división do norte aí arriba. Que talento tamén hai ali en Abegonte, cuidado. Recentes campións da división de honra juvenil. Exactamente, hai que falar deso tamén, que o Deportivo Juvenil gañou a Liga impoñéndose ao Celta. Gañaron este finde. Sí, o Celta, ao final o rival era o Celta. Sí, 0-2 contra o Valmiñor e grandes futbolistas. Sí, señor. Nora boa, que é, o sea, a maneira de superar ao Celta hoxe en día. Sí, señor. Pois imos a terceira ref, onde tamén pasaron cousas e queda unha última xornada de infarto, o partidazo ese Noia Polvorín, o partidazo, gol de Aldán, o partidazo foi partidazo porque foi un partido moi importante para o Noia e queríamos destacar. Que gol de Aldán, ese taconcito, cuidado. Sí, moi bo Aldán. Racing Vilalbés 0, Barbadas 0, Viveiro 3, Betanzos 0, goles de Diego Santín, que leva 10 goliños en Liga, Lucas e Rolle, Sarriana 1, Ude Ourense 0, ollo aí Eros, Diego Rey, Alondras 0, Atlético Arteixo 0, chovía Cristo. Estradense 2, Valladares 0,
Raúl Martiñán e Brais Calvo. Expulsión bastante rigurosa, estivo Vieito no campo de Andrés Vázquez. Expulsión Inventada. non o veu ninguén ali no campo. Pois Bon gol de Brais, o Valadares xogándose absolutamente todo Sí, moi duro, A expulsión mandar a Neveira cantouse o colexiado, eu creo. Sí. Gran Peña 3, Vilalonga 1. Xogábase tamén as castañas o Vilalonga. Consigo Gran Peña a permanencia. Goles de Nico Xa hai Fraga tempo deso. en propia, Edu e Maquiese e Iker Villanueva para o Vilalonga. Somozas 0, Boiro 2. Goles de Mario Romero, que falamos antes del e de Llaguito. 9 goliños de Llaguito, Boiro 0, Vilalonga non. Boiro contra quen eras? Boiro na... Xa falamos o Boiro. Somozas. Sobra este partido. Silva 1, Arousa 1, goles de Lamas e Hugo Villaverde. O Arousa e o Alondras non puideron sumar de 3. Eso abre unha ventana. E si que os fixo o Noia. E imos falar desa última xornada, porque quen credes que se mete en playoff? Un posto para un dos tres equipos. Eu teño clarísimo. O Noia. É que, ollo, vamos falar desa xornada. Betanzos Noia, Arousa, Alondras. Duelo directo. Eu creo que se mete o Arousa. Sí. Na lomba son moito longos, 90 minutos. Porque, Son moito longos. Bienvenidos al manicomio. O que está claro é que o Noia xoga contra o colista e debería gañar na casa. Bueno, non, xoga fora da casa. Bueno, pero en Betanzos. Vai ganar. O Noia debería gañar. Se non gaña o Arousa, por moito que gañe o Alondras... Ese partido vai huele a 0-0 de aquí para atrás. O Arousa Alondras? Non, porque non lles vale a ningún. Eu creo que vai ganar o Arousa, pero vamos. Vai ser un partido Na casa. vibrante, vai ser un partidazo. Credes que se mete o Noia? Eu confío plenamente en que se mete o Ti? Noia. Eu Arousa. Eu ao principio de liga dixen Arousa e agora cuidado con Noia. Eu vou ir con Noia, tío, porque o Arousa é que ten razón. O Arousa na casa no último partido xogándose todo, moi raro me parecería que non ganara. Xa, eu vou dicir tamén Arousa. Vai ser a Lomba, vai ser o xogador número 12. Sí, veremos un hai 13 tamén. Falando do Arousa, 13 xogadores. falando do Arousa, un abrazo forte a Lemos, Ai, si tivo un accidente. Que tivo un Pero, accidente. bueno, volcou o coche e tal, creo. Foi entrando en Coruña, pero... Sí, subiu un comunicado. El en ben, Twitter. ben. A X, perdón. Sí. O A ver, Mo, ti que crees? Arousa, Ti Noia e dixeches? Alondras. Eu digo Noia. E vos dicides Arousa. Eu digo Arousa, sí. Está claro que Arousa e Alondras pecharon. Pois eu digo a Londres. Sabía. Dando a campanada, Vale. dando a campanada. E agora, por O abaixo. Noia empata contra o Betanzos e o Alondras gana na Lomba 0-1. Bueno, E pois coa Londres ten que gañar, é que pincho Noia. Eu quero que sexa o Noia, Se hai algún por querer, quero que sexa o Noia. Un saludo, Fer, que estamos aí dentro. Pois, e despois por abaixo hai que falar rapidísimo co descenso do Compos hai un arrastre en caso de que Efectivamente. de que o galego de playoff non ascenda. Vale, entón, Efectivamente. temos descendido o Betanzos e despois está Vilalonga en descenso xunto Valadares e o Barbadas e Arteixo. O resto está salvado. No, pero Barbadas e Arteixo están fora do descenso. Están fora do descenso, pero están nesa loita. Vale, Última xornada, Arteixo Sarriana, Valadares Silva, Vilalonga Estradense e Barbadas Somozas. Todos xogan na casa. Vai ser unha xornada de infarto. Para min, os que máis difícil o teñen polo rival son Arteixo e Vilalonga, porque está en xogo esa segunda plaza de playoff, Sí. que implica non hai penaltis. En caso de empate, Sí, correcto. subo segundo. Sí, o Valadares, en teoría, xunto ao Barbadas, teñen un partido máis fácil porque tanto Silva como Somozas non se xogan nada. Quen credes que se vai meter neses 3 postos de descenso? Ollo co arrastre, vai ser importante Haberá escapar. percebes por aí. Sí. Algo, verdad. Adis, algún maletín? Pois non o sei. Non queremos Que pensar bueno, eses dos partidos poderían ter unha importancia doble, o que pasa que xa non, porque Galicia non pode acceder ao puesto por coeficiente de á Copa. Copa. Bueno, quen credes que se vai salvar destes 4 equipos? Eu vou dicir os que van descender. Vale. Non un os que tipo se van duro. salvar. Vale. Bueno, por suposto o Betanzos, a pesar de que vai puntuar nesta última xornada. Vale. O Vilalonga de Alberto Mariano non vai ser capaz de ganarlle o Estradense de Vieito. É que é moi curioso, Vilalonga de Malberto Mariano contra o Estradense. O seu Estradense, que a mitad da plantilla coñece de sobras. Sí, sí, pois Non é. lle fai o favor o Estradense. O Pero- Estradense non ten favor ningún que Só facer, que o ando do Estradense segundo quere posto. quedar segundo. E vailles pasar por riba. E despois o Valladares vai entrar nese posto de arrastre porque o Barbadas vai descender tamén. Pero se o Barbadas xoga contra os Somozas. O Barbadas é jodido, eu penso que o Barbadas non descende. Pois ti dá a túa opinión, eu xa din a min. Vale. A ver, eu vou decir que baixa Vilalonga, que baixa Arteixo
é que baixa Valadares polo averás que ten perdido co Barbadás. O Barbadás vai ser o que se salve. E o Valadares vai entrar nese posto de e si sí, e si non. Eu non... Pois eu creo que baixan o Betanzos, o Valladares e o Atlético Arteixo. E sálvanse Vilalonga e Barbadás. Tú confías no ascenso da Sarriana? Sí. Eu non vou dar... Si vas, claro que vas. Eu vou decir que Valadares pode que saia contra o Silva, Sí, Valadares vai sair... Que non ten por qué, que se perde. Vale, empate tamén. Pode que... Vale, eu vou decir... Polo que dixo Eros, Sarriana e Estrense xogan moito, penso que ambos os dous poden gañar, vai baixar Arteixo e Vilalonga. Fastidiame. Pero... Arteixo, Vilalonga e Betanzos, non? Sí, vale. Deixámoslo aí. Pasamos a Preferente Norte. Pois veña, pasamos a Preferente Norte. Xornada 33, queda unha xornada aquí tamén, non? Correcto. O partidazo, Santirso 3, Órdenes 2, goles de Segade, Denis e Carlos, Iván Calvo e Mano Santiso para Órdenes, Atlético Escairón 0, Lemos 1, importantísima esta victoria, Pol 2, Sigüeiro 4, se é unha victoria importante, esta é totalmente intrascendental porque o Sigüeiro non pode pelexar polo playoff de ascenso tras o descenso do Compos. Negreira 4, Arzúa 0, Cidade de Ribeira 0, Atlético Coruña Montañeiros 3, castigaron, Castigaron. Oval 1, Paio Saco 0, Miño 1, Dubra 2 e Galicia de Mugardos 0, Ribadeo 1 nun duelo a Caracán polo descenso moi bonito. Hat-trick de Pape loitando polo Pichichi con Cristian Liñares, non se rende. Non se rende, Loita polo descenso, Sí, porque interesante. é o que hai en xogo. Antes de nada quería disculparme co Santirso e co Negreira polos miños pronósticos. Pero eu creo que non te tens que disculpar. Quero dicir, Son pronósticos. claro, ademais, Contragafada. penso que foi unha contragafe de manual, pero Non sei a que ven o de disculpas, porque a semana que ven imos reaccionar aos nosos pronósticos. Aí está. Preparadevos. Semana que ven repaso de Tanto pronósticos. de terceira como de preferente. Falamos desa loita polo descenso, importante triunfo do Ribadeo contra a Galicia de Mugardos que levaban a boa Hai que xeira. decir que o playoff xa está pechado, Sí, por porque eso. o que decías, o Sigüeiro non pode entrar, así que entra o Lalín. Negreira, Sofán, Santirso e Lalín. pero falta ver a orde. Exactamente. Sí. Veremos que pasa nesa última xornada. O descenso, pois o mesmo, podería haber un arrastre, un dos dous 14º das O preferentes. 14º con menor puntuación baixaría por arrastre. Menos no- tortazo do Galicia Mugardos, Sí, porque levaban a moi boa xeira. Cero unha parte co Ribadeo que lle das alas, tía fundes, ti. Sí. Bueno, a non ser que haxa ascenso da terceira. Última xornada que vai ser brutal en preferente. Sí. E pasamos ao Grupo Sur. Veña, va. Que tamén está que arde, Empezamos co partidazo no Barco de Valdeorras, Barco 4, Berín 0, goles de Juanma Justo, Óscar Martín, Manu Rodríguez e Sergio Cuña, Pontevedra B4, Atlántida Matamá 1, Portonovo 4, Juvenil de Pontereas 2, Centez Academy 2, Atios 1, Céltiga 2, Choco 1, Beluso 1, Moaña 0, Porriño Industrial 4, Rápido de Bouzas 2, Cultural Areas 0, Xuventude Cambados 1 e Atlético Arnolla 1, Umia 2. Moi ben, pois casi está ascendido o barco. Falta un punto. Falta un puntillo. Xornada- Hai que conseguilo. Bueno, é contra o Atlántida Matamá. Ten perdido o gol a verás co Céltiga. Sí. Atlante de Matamá. Sí, Barco Atlántico. Xa, o Atlante de Matamá xa descendido. Enhorabuena, Barco, polo ascenso. Sí, supoño que sí. O Céltiga Bueno, nunca se sabe. ten un partido difícil, ademais, o Céltiga, se non me equivoco. Non sei ahora mismo contra quen, Non pero sei. Os maletíns aquí fan. Bueno, ollo a Umia, Fan cousitas. que sae do descenso con holgura gracias a 4 vitorias seguidas, tío. Ollo co Umia, e despois, pois a loita polos playoffs casi definidos, meteuse o Beluso. Aí está, Pero xa o sabíamos. Sí, bueno. Ganoulle despois de moitos partidos ao Moaña, que levaban a xeira espectacular e agora parece que vai quedar se non cambian as Ás cousas portas, ás portas do playoff. A mí dame pena, eu confiaba no Moaña que iba lanzado. Eu tamén confiaba neles ao principio de tempada, verdade. E ata, pois nada, Nada, esa loita polo descenso Sí, que vai estar chula. sí, Hai un metido Choco, un o juvenil de histórico. Ponteareas que gañou a semana pasada. Berín non sei se ten algunha opción de campanada. Que moi Ten moi complicado. Pero os trato, o que é triste é o do Choco, Sí, O equipo sí, que fai nada estaba en terceira división xogando ascenso. xa. E agora, Xogando ascenso está a punto de baixar a primeira autonómica. Madre mía. Durísimo. Pois veremos A ver. que pasa nesa última xornada. A semana que ven reaccionamos aos pronósticos, eso vai ser divertido. E agora pasamos ao Furancho Furiño. Ollo, Po, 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 po.
Pois pasamos unha semana máis ao Francho Furiño, sei que me echabais de menos. Verdad, no, seguramente. Pois nada, imos hoxe non hai Alcomando, pero si que hai primeira Futgal, porque vimos repasar un pouco eses ascensos que xa houbo e os que se poden xogar. Empezamos co grupo 1, onde o Vitoria é líder con 65 puntos e o Cultural Maniños 64. Oye, O Vitoria enfrontase ao Olímpico, que é terceiro, pero non ten asegurado o playoff. E o Maniños o Oza Juvenil, que ten encima o Gabras ganado. Así que, cuidado, inda co Gabras, creo que só le importaría en caso de empate. estando maniños, Eu creo que vai subir o Vitoria. Pero bueno. No grupo 2 sí que temos un ascenso. O do Dumbría, que lle ganou ao Calo por 2-5, e os empates o empate entre o Club do Mar e o Carral, Sí. pues implica que o Dumbría é novo equipo da preferente con 79 puntos, 93 goles a favor, 36 en contra, unha animalada de tempada de Diego Estevez con 35 goles. moi top, moi Aquí, top. aquí neste grupo hai unha curiosidade que o Vista Alegre retirouse que van de último, Sí. retirouse da Liga e aínda non saben que van facer. Vai haber dúbidas cos descensos, porque non saben se lle van quitar os puntos a todos que conseguiron contra eles ou van deixar a cousa así. Eso haberá que ver. Que un equipo se retire da competición, eso de verdade que hai que ter pouca vergonza, tío. É o que hai. Moi pouca vergonza. Historia dura. Grupo 3. Cañazo de mo. Grupo 3, aquí andiven eu vendo este partido. O Burela facíalle falta un punto, pero sumou 3 ante o Chantada Atlético, encima cunha historia moi fermosa. Mauro Salgueiro foi quen marcou o gol que lles deu o ascenso, é o fillo de Luchi, o adestrador do Ribadeo, que foi quen empezou este ciclo do Burela, que agora rematou Oque. 81 puntos, 81 goles a favor, 25 en contra. Jairo Campo, Top. killer máximo. Grande Jairo. Nada, aí está. Parabéns a xente do Burela, que además son moi boa xente, celebrarno como Dios. Dixeronme que era un equipazo, Sí, no, xogan moito, Sí, o ano que ven preferente vai ser bonito velos outra vez. Sí, é o ano propio para subir, ademais. Porque o ano que ven a Lucense pode estar cargadita. Grupo 4, o Antela, bueno, fai 1000 anos que está ascendido, moi bo traballo dos ourensáns, que acumulan 79 puntos, só perderon 2 encontros e suman 79 goles a favor e 22 en contra. Moi grande Ontela. E no grupo 5, acabadelos de ter aquí o Puebla, outro que tal baila, 81 puntos, 81 goles a favor e 29 en contra. Top. Nada mal. Grupo 6. E pasamos ao grupo 6, onde houve o outro ascenso desta fin de semana, ti de calidade, porque ascenderon grazas a ese empate a 0 Santo Mos, tempada magistral, 73 puntos, 69 goles a favor e 25 en contra. Moi ben. Como sería ese Mos con Brais e Rubén Blanco? Sí, aí Cuidado, joden o Tide. E ollo, porque tamén a primeira Futgal está afectada polos arrastres. Todas. Sí, Todas. O Compos fastidia o menos a terceira Futgal, todas. O Croacia pode estar. Bueno, inda que hai prazas de descenso directo que ainda están por decidir en todas as ligas, o descenso do Compos implica que o 15º con menos puntos vai baixar. Quen está en risco? O Ural no grupo 3 e o Loñoa no grupo 4. Ajá. Ambos teñen 31. O único equipo non en descenso, ollo, importante, que podería estar en risco de arrastre é o Outeiro de Rei se o Ural o adianta. Que ojalá. No. A ver, evidentemente los colores y el pueblo, ¿no? Moi ben. Pois moi boa información, Eros. Queres nos dar agora os resultados clásicos do Furancho? Como siempre, porque na primeira Futgal pues, tamén houve resultadazos como ese San Lorenzo 4, Agolada 3, hat-trick de Javier Pérez en 10 minutos, casi consigue remontar o Agolada, que a derrota méteo en descenso e saca ao Bea. ¡Vamos, Bea! ¡Vamos, Bea! Había un... Ese é un clásico do campo de Bea. ¡Vamos, Bea! un señor que sempre di, ¡vamos, Bea! Perdón, Darío. É o que dis cando tes que animar a tua amiga Bea, ¿no? ¡Vamos, Bea! Vale. Grupo 3, Residencia 6, Santa Vallés Sí, 1, que a Residencia pues, entra no playoff matemáticamente. Grupo 4, Loñoa 5, Viana 2, o Viana que con este resultado descende matemáticamente. E no grupo 5, San Adrián 6, Atlético de Cuntis 2, hat-trick de Nicolás Fernández. Ajá. Pasamos á segunda Futgal, onde en Coruña houve un Xuventude de Crentes 4, Imperator 3, con gol no 92 de Manuel Beiras. En Ourense, Cenlle 2, Cented B 6. En Ferrol, a Estrella Solaina
0, Meirás 7, ascendido o Meirás a primeira con hat-trick de Artai Miraz. Xa nos falou Artai para mandarnos a publicación do Meirás. Boa, Noraboa ao Meirás. Artai hai moito tempo que non o vexo, pero Artai en juvenis era un espectáculo. Escándalo. Miraz que sube ao Meirás. Non sei, debe andar aí con David Pereiro como máximo goleador da segunda futsal. Temos que revisar. Pois logo meteu moito gol. Sí, moitos goles, evidentemente. Boa, este rapaz xogaba no Val, era boísimo. Futbolistas de outra categoría. Perdón, xa, calma. En Lugo houbo dous resultados iguais que molan, ademais. Lugo 1, Cabeiros 1, Iberia 7, hat-trick de Iván García, pero ollo, final entre o Iberia e o Celta Barreiros. Se o Iberia empata ou gana, sube, pero se perde, sube o Celta Barreiros. Lugo 2, o Páramo 1, Brollón 7, hat-trick de Ismael Pérez, e o Brollón só lle fai falta un punto. Non lle está llevando entrando algo. Non lle entra máis, xa. Vamos, O Brollón, se empata na última xornada ante o Quiroga, sube. Vale. En Vigo, Salvatierra 3, Caselas 5, 4 equipos para 2 postos de ascenso, onde está o Caselas, e Hugo González marcou un hat-trick. Este non o dianteiro do Celta B. Sí. Boa futbolista. Pode ser. E na terceira, Futgal. Bueno, primeiro, un aplauso ao Liceo de Monelos que subiu, sobrino, enhorabuena. Top. Coruña 2, Sporting Burgo 9, Miño B 1, triple empate no liderato a falta de 2 jornadas. Cuidado, isto é unha barbaridade. Sí. Hat-trick de Javier Liñares. E en Logo, Santiago Ascenso 2, Vilatuxe 1, Deixebre 7, Ourense 1, Sporting Vilamarín 1, Moreira 7, Ourense 2, Padrenda 0, Bande 9 e Pontevedra 2, Noalla 8, Anduriña. Moi ben. O Bande este que non fai moito estaba en preferente, me parece. Joder. Bueno, vou vos comentar o resultado máis tolo, vale, de todo o fútbol galego esta fin de semana, que foi un Lamela 7, Recesende 6. Acta sin pechar. Houbo agresión por parte dun xogador do Recesende ao colexiado e A cal foi condenamos. Sí, tivo que ser Completamente. brutal. Tivo que ser un hostiazo criminal porque foi polas costas e que se Por mareou detrás e po hospital, non? Se non podes sair da casa, non salgas, é o que digo eu. E que hai que ter dos dedos de frente nesta vida. E nada, quedan por xogar 2 minutos, van 7-6, partido de tenis e O Recesende xogando esa vida, que está en descenso. O Recesende xogando esa vida, que está en descenso. Ainda así xa Creo que están descendidos, ganou San Mamede, así que acabáronse as oportunidades, pero bueno, desde aquí sí que me gustaría decir que se non podes sair da casa, queda nela. Sabes quen sae da casa? Vieito, porque os viaxando con Vieito estivo nun San Mamé de Lamela, precisamente, e tamén, últimamente, vai o Camariñas. Con moita polémica, Ollo, Ollo, donde vou. Ese vai... Pero ninguén lle partiu a cabeza a ninguén, a que non? No, Ves? hubo dos expulsados, pero foi Pero por, xa está. Bueno, por pois- pequenos roces. Pois ata aquí, tedes esos vídeos de Vieito na canle e, como sempre, pois seguiremos aquí neste... A semana que ven hai un podcast moi guapo, Moi guapo. Moi guapo. Moi guapo. Así que, nada. E hoxe xoga o Inter. Xoga o Inter. De feito, vai nos contraprogramar, pero non Como sempre. É igual, a Champions é a A Champions. UEFA está en contra de non vale. Correcto. Vos acordádevos de suscribirvos, porque aínda que non aínda que non teades o vídeo ás 8 da tarde, pois estades suscritos. Axudádenos Vai un vos montón. aparecer aí a campainha, xa podes ver. E como sempre, vémonos na próxima aventura. Onde seguiremos falando Do fútbol. Que máis nos gusta. Chao.